Estamos en directo, Vieito. Comeza aquí o carrusel da terceira división desta última xornada, máis que emocionante. Unha xornada totalmente apaixoante, sen dúbida algunha, Cabo. Con moitas cousas, que se xogan moitas cousas, tanto no grupo norte como no grupo sur. E aquí estamos, que por certo, temos que dicir, PCR. exacto, estamos aquí sen mascarilla, correcto. pero pasamos as nosas respectivas PCRs, Efectivamente. negativos os dous, Correcto. e por eso estamos aquí xuntiños. Sin manter distancia ni nada. O primeiro vídeo que facemos xuntos, a ver como sae isto. A primeira vez que nos vemos en persona. Sí, non nos conocíamos hasta hoxe. Cousas da vida. Pois sí, Cabo. Que te parece se empezamos así repasando un pouquiño os partidos que vai haber? Que che parece se lle metemos a intro? Pois tamén, Facemos a de... casi sí. Mandámoslle a nosa frase. Veña, va. Somos Dani Cabo E Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Pois xa estamos aquí, outra vez. Voltamos. Somos 6 espectadores simultáneos, non está nada mal. Pois Aí- eso. Sí, Cabo, che dicir, mira. Bueno, eso, o que decíamos antes, que hai partidos moi interesantes, tanto no grupo norte como no grupo sur. Quero que me digas, Cabo, que partido é para ti o partido máis top de cada grupo? Pois eu penso que, quizáis, a mí interésame sobre todo o Polvorín Arzúa, Bo partido, sí, bo señor. partido, e o Somozas Bergantiños, que aí xogan as castañas, E o Silva Vilalbés tamén anda aí, moi hai bons Somos partidos. está moi ben, a verdad. E despois no grupo sur, que te parece? Hai un Ourense Clube de Fútbol Rápido de Bouzas que se van a xogar exacto, moitas cousas. casi que quen gañe, quédase na que, bueno, asegura esa permanencia. Un Arousa Londres que, bueno, ainda que non estamos Mira. dous clasificados, un gran partido. Xa temos a Fusti no chat Xa anda dicindo, Fusti por aí, sí, ata. sí, imos Somozas, facendo a previa. Fusti, que tal estás, amigo? Bueno, que vos iba a decir? Bueno, hoxe vai estar con nós Adrián Mourazos, estaba de paparote, entón tarda un pouquiño en chegar, pero está con nós, de feito, debe estar conectado á cámara por aí. Debe estar por aí. Sí, podemos ver o que se ve na cámara de Mourazos, de feito. Podíamos facerlle... Podíamos facerlle. O Podemos que pasa é que facer. mellor igual está facendo algo. Bueno, vale. Bueno, a ver, facémolo, veña. Facemos. Malo será. Sí, Imos vamos ver, a ver mirade, que fai imos vos Mourazos. ensinar o que imos ver durante a transmisión, porque temos aquí os partidos. Feito, Que é eso? non sei que é. Que é eso? Eso é algo de Mourazos. que é? É unha Non man. sei, é unha cousa moi rara, moi extraña. Bueno, temos aquí os partidos, por certo, vai estar genial este carrusel. Despois, temos esta canle tamén, aquí imos ter en directo os partidos, gracias a CRTVG. E por último temos aquí, que, bueno, é para vernos un poquinho máis en grande, con Mourazos, que a verdade é que non... Que non sei o que é. Eu tío. non logro descifrar o que é. Pode ser, non sei, un pantalón aí... É que non o sei. Non sei, será unha broma de Bourazo. Non o sei. Tamén, por Que certo, queremos comentarvos que hoxe temos aquí técnicos connosco Correcto. que nos están axudando cada día máis profesionais, non vale furar. Seguimos medrando. Todavía non hai nadie, invita a gente para que se una a ti. Non sabemos que lle pasou a cámara de Mou. Problemas técnicos, como volvemos sempre. aquí. O bonito, o guapo. Bueno, vamos a ver, entonces. Xa somos 9 espectadores simultáneos, imos crecendo, chico. Efectivamente. Que vos parece? Que parece si preguntamos á xente, non sei, que nos digan un pouco que vai pasar, que equipos pensades vos que se van meter abaixo, non sei. Sobre todo, tamén nos interesa moito o tema dos Somozas e do Vilalbés, que si, Cabo. Sí, bastante. A ver que equipo se mete aí, aparte, bueno, É que a verdade é que vamos vivir, temos unhas ganas enormes de vivir esta xornada. Queda menos de media hora e vai estar unha tarde vibrante de fútbol galego. vai estar moi interesante. Mira, o que che dicía eu, dos Somozas Bergantiños, que xoga o Vilalbés contra o Silva na Coruña, e son dos partidos que son os dous partidos que teñen a chave para meter aí o sexto equipo clasificado para a fase de para a fase de campeóns. Vai estar vamos. moi interesante, moi interesante. E bueno, todo iso iremoslo comentando aquí en directo. Se queredes, se vos Entre queredes nos directo. enterar de como vai ir a xornada, aquí ímolo ver. Bueno, Por que por certo que Nada, que ibas a dicir? nada. Que di Fusti que está ben, que pode estar mellor se aseguran a terceira praza. Eu mollome, creo que vai quedar o
Os Somozas de terceiro, sí. Eu penso que tamén, eu penso que os Somozas, aparte Bergantiños xa ten, home, cos puntos sempre contan e demais, pero Bergantiños xa ten unha ventaxa bastante importante e ao final os Somozas no Candocio vai apretar e querense meter aí, eu creo que sí, eu creo que vai gañar os Somozas hoxe, a verdade. É moi probable. Hat-trick de Pablo Rey. No, aí quenteime, Viste? pero un goliño de falta non o descartes. Eu digo, sí, onde falta, sí. E bueno, podemos tamén comentar que esta mañá estivemos aí nun directo en Twitch, debutábamos nos en Twitch aí con Terra de Goles, Sí, señor. e con varias Con máis contas xente. de fútbol galego, estivemos aí comentando Compostela e botamos unhas risas, a verdade. Estivemos boa carañada. O partido moi divertido non foi, antes tuvemos que tirar da nosa natural simpatía. E bueno, Mira, pois sí. xa está por Falando aquí cousiñas. Raúl da bancada dicindo sorte co directo, compañeros, a por esa terceira. Terceira. Por esa, claro, terceira galega. Tengo que coller o... Ah, claro. Vou terceira. desconectar aquí isto, vale. Vale. Temos aquí dous ordenadores, porque xa vos digo. Temos, que está un despliegue de medios totalmente moito material. espectacular. E xa somos 15 espectadores simultáneos por aquí atrás. Temos público, e que hoxe é un programa con público. Claro. A público, por certo, ten a mascarilla posta. Recordamos outra vez, por iso estamos. Sentido. Fixamos as probas PCR, por iso estamos aquí sin mascarilla, sin problema ningún. Sentidiño Totalmente sempre. limpio. Como diría a Xunta de Galicia e Alberto Núñez Feijóo. Que tampouco llevamos facer propaganda, evidentemente. No, para nada. Pero bueno. Bueno, Chapante, Moinante, xa anda por aí, un grande Chapante. Chapante, un pouco chapas. Tembla pero sí. Mediaset, di Fusti. Somos xa 15 loitadores contra Mediaset. Sí, señor. Sí, señor. E bueno, non sei que podemos comentar. Non sei, podemos falar un pouco do Grupo Sur, que tampouco falamos nada. É que isto... Explicar, é que isto é unha liada. Sí, tío, empeza así un pouco tamén, sabes, medio calmado, pero despois vai ser unha tolemia, porque claro. cantos partidos simultaneamente imos ter? Moi, Mirades, todos, Témolos basicamente. aquí, os partidos, vemos aí a Mou no Discord. Temos un Fisterra estudiantil. Un Fisterra estudiantil que é un partido moi Aí interesante. imos comentando os partidos, veña. Escaparse da queima, sí. Che, A ver, facemos que che parecimos facendo así un pronóstico. unha porra. Unha porra. A ver quen adiviña máis a punto. Va, veña. Sí, correcto. E no chat, se queredes, ide dicindo por aí, Chapante Moinante. Se queres poñer aí como crees que van a acabar. Vale, eu digo, Fisterra estudiantil. Facémolo A ver, cada unha súa ou... Sí, ou Vale. xuntos. Como ti queiras, tío. Facémolo xuntos, Vale, veña. máis ou menos poñéndonos de acordo. Vale, Vale, Fisterra estudiantil. Fisterra estudiantil, que dirías? Eu casi abogado por un empate aquí, Un empate, é posible, Pode ser, ou mellor incluso que gana o Fisterra, mira o que che digo. Campo complicado, Arasolis, última jornada, xente no campo. Un empatiño, veñamos. Empate. Un 2-2, empate con goles. Pero poñemos resultado, non só empate. Poñemos resultado ou que? Nada, xa está aquí Jesús Cabo. 2-2, Fisterra 2-2, estudiantil. Ves, eso é o que che Chapante dicía eu tamén. Sí. 2-2. Pois mira, imos poñer resultado. Sí, eu penso que sí. Un 2-2. Se adiviñamos 2, dámonos por satisfeitos. Vale. Viveiro Fabril, Se partido... os acertamos todos, sorteamos Unha camiseta. unha camiseta No, firmada por Cabo. Se acertamos todos os partidos. Eso é moito premio. $1.000.000. De Vale. dólares, De dólares americanos. Claro. Nos traballamos con... Viveiro Fabril, Cabo. Como ves ese Moi- interesantísimo Viveiro Moi bo Fabril? partido. Eu diría... É que eu non vou co Fabril, ti vas ir co Fabril. Eu quero ir co Viveiro. Casi que me abogaba o empate tamén. Ou, bueno, non. É un partido no que non lles vale ningún dos dous o empate. Eu creo que aquí eu casi diría Viveiro que gaña, Me parece, non sei. 2-1. 2-1, sí, 2-1 está ben. 2-1 está ben. 2-1. Despois temos Temos por aquí a Chapante, Moinante e a Jesús Cabo comentando moito, Jesús Cabo puxo dous resultados para o mesmo partido, me parece, bueno, non pasa nada. Bueno, Está ben, ten dúas opcións de acertar. Vale, temos un Somozas Bergantiños. Correcto, aquí xa Aquí- dixemos que ganaba os Somozas. Sí, pero con canto. 1-0. 1-0, 2-1, mellor. 3-1, 3-1, así 2-1, o Bergantiños volcado contra 3-1. Gol de Nuño. Como Veña, vexes? va, gol de Nuño. 3-1. 3-1. 3-1, perfecto. Eu vexo 3-1. Vale, clarísimo. Paio saco as Pontes. Pa eu saco as Pontes. Aquí este non sei se che diría que o mellor hai unha sorpresiña, Aí gaño o Paio saco. Ti como ves? O Asponte, recordemos que é dos peores equipos fora da casa. Sí, un desastre, realmente. Bueno, un desastre. Eu... É un equipo moi forte na casa tamén, hai que Sí, dicir, un pero equipo moi é forte un- na casa e fora da casa, É sí. un desastre.
Eu casi que cascaba que Ollo, gana un meu paio saco. pai, di meu pai, Polvorín 0, Arzúa 1. Si, ese gustame, Tipo de boa Arzúa de toda a predicción. vida. Bueno, pois entón, Paio Saco as Pontes, tiramos polo Paio Saco. Sí, Penso eu que tiraría sí. polo paio saco. Hai un partido de goles, ou que? Sí, un 3-2, o mellor. Sí, Veña, porque aparte sempre hai goles nos 3-2, partidos dos Pontes tamén. Gústame ese 3-2. O Silva Racing. Mira, xa está aí Mou, o ese. Mou, que pasa? Que Antes aí. pasa, rapaces? O ese raro, non? Como se che... A ver, fala aí. Eu non sei se me escoita ben, eu escoito vos perfecto. Ti escoitas ben? Eu, sí. A ver, con un pouco de eco, mellor, pero ben, non? Sí, pode con un pouquiño de eco. Non sei os espectadores como oídes, xa estamos 14 persoas. Quenes estades por aí polo chat? Poñede as vosas prediccións. Silva, Racing Vilalbés. Silva Racing Mou, Vilalbés. Estamos facendo prediccións conxuntas. Paréceme ben, paréceme ben. A ver, Eu aquí casi cascaba un empatiño, un empatiño. Eu creo O que sí. Silva Racing. Eu penso que... Que pensas? Que gaña o Racing? É que pode gañar o Racing. Pode gañar o Racing, pero tamén pode gañar o Silva. Mou, Sí, ti a que ver, dis? pode gañar o Racing, realmente. Sí. Pode gañar o Racing. Din aquí Eu- un 4 para o Racing. No, 4-1 para o Silva. Aparte, mira, unha X, cousa, o Silva está salvado xa, non? Bueno, non está salvado, non. No, porque No, se gana un é Fabril que e o Arzúa, espectáculo esta se gana, xornada. que terían que ganar o Arzúa e o Fabril. Mira, eu para penso pasarlle pode gañar o Silva. Racing, Pode gañar o Racing. Va, poñemos já o Ou un Racing, empate a 2, eso, ou a 3, eso. A mí me parece un campo jodido do Silva, o Silva anda ben últimamente. Veña, pois ímos confiar en Un Javier campo Bardaco. moi correoso. Que lle poñemos? Eu quase que escavo un empate a uns ou algo así, Un empate a nada. Vale, va, un, parecevos. Mou. Paréceme perfecto. Bueno, Mou, contanos que tal esta mañá, que estiveches no ver o boquete, non? A verdade é que foi espectacular, tío. Non o partido foi un partido que non O houbo... partido xa o vimos, a verdade é que... Din aquí, Uxía Segade, chegou o Brad Pitt. Chegou o Brad Pitt. Ollo, Ao final vou me creer toda a movida este, tío. É que sí que eres moi guapo, Mou, de verdade che digo. Dende aquí- Facía no, falta, dende aquí temos- e non vale furar, facía falta un tipo guapo, Claro. un tipo que Sí, que sea a imaxen, sabes? Pero bueno, Nós somos Claro. os tipos, solo pero guapos tivemos, non somos. a hora de contratarte, só tivemos en conta o físico. Bueno, sabes, eu teño que calar, porque Bueno. poño, estamos en directo. Ligaches desde que traches un vale furar, notaches que empezares a ligar máis e tal. A ver, a verdade é que a jefa non me deixa, entonces A jefa, A jefa. Así que hai jefa. hai jefa. Seguro que hai xente no chat lamentando. Sí. Agora- Xa vemos os primeiros Mira, estamos- decepcións. Nada. Que vos iba a dicir? Polvorín Arzúa, que dicía aí meu pai un 0-1 para Arzúa. Vos que decides? Non sei que che diga. Meu pai, por certo, Que por certo, traballando, por certo, e vendo Polvorín non vale furar. non o contemplamos tampouco. Os mozos e o Vilalbés poden pasar os dous. Poden entrar os dous. Claro. Mira, eu vou tirar de Arzúa. Eu vou dicir como a meu... No, un 0-2 por Arzúa. 0-2. 0-2. Pero claro, ahora vos vides dicir A mí parece unha cantada enorme, pero bueno. Polvorín 3, Arzúa 1. Eu vou con No, Arzúa. Pero Eu quedome con un 2-0. 2-0 para Polvorín, ti? Eu diría un empate. Sí. Un a un. Pois mira, facemos unha cousa, sen resultados. Eu digo que gaño Arzúa, Mou que gaño Polvorín e Vieito empate. Vale, si temos cobertas as tres opcións. Vale, Non vale perfecto. furar sempre acerto. Vale, imos co grupo sur. Arenteiro Ribadumia. Eu aquí... Ai, Pum. eche bo partido, Mm, Eche un partido no que Luis Carro vai tirar dos seus. eu casi cascaba, si, seguramente, si, por Vale. Arenteiro. No, un no. X. Vamos a un confiar, X, un confiamos X. en Lois X, Carro, que é X, o colega por do canal, da Canle. Eu non é que non confíe, pero eu confío demasiado nos de verde, entonces. Moi bo equipo, verdad? Entón que decides? Parte un equipo sólido, na Que casa, decides? ben. Podemos mirar algunha alineación, se hai, non sei, Sí. temos que poñer... Sí, teñen que estar fora xa. Sí, todas as alineacións teñen que estar. Bueno, que entón que Arenteiro Ribadumia, que dicimos? Eu casi cascaba un X, por min, Unha X. Sí. Ti, Mou? Non estou de acordo. Bueno, pois eu tamén, eu quero unha X. Poñémoslle unha X. Xa Poñede xa. Alfonso Montero, Polvorín 1, Arzúa 2. Que por certo, si gostei da Mira, alineación. a xente no chat vai co Arzúa. Xente que sabe. Xente do chat vai Corzúa, sí. Chapante Moinante di que Palmo Arenteiro. E Jesús Cabo empate 1.
Pode ser, pode ser. Pois... Ourense... A ver, que lle pasa aí? Eu diría... Non sei, Arenteiro, Rigadomi é rápido. Poñémoslle doble opción con as apostas. Un X. 1x. Con Un que X. gaño Rigadomi, Claro. jódenos a aposta. Bueno, Ourense Club de Fútbol rápido. Eu aquí... É un partido tamén complicado, Un partido moi complicado. Pero eu aquí casi vou tirar polo Ourense Club de Fútbol. Eu vou co rápido, porque creo que vai dar a sorpresa, Facedeme caso neste... Eu creo que tamén vai haber sorpresa. Non é sorpresa, é que o rápido, cuidado, O rápido é un equipo... Sí, é un equipo... O rápido vai rápido. Cabo, como viviche o golazo de Losada, un abrazo dende Cangas. Como vivín o gol de Losada? Pois mira, estábamos facendo medio en directo. Sí. A ver... Acabo fastidiou. Pero aí está, Javi, por que me dis isto? Crees que son deportivista? Sí que é, sí que é. Non, a ver, eu Pouco. sinceramente, Sí que é. sí que é certo que non Sí que quería, é, non sí quería que que é, gañase sí que é. o Celta B, porque quería que pasase o Depor ou o Racing antes que o Celta B. Teño que admitilo. E que pasa co Compos? Antes o Compos, pero estamos falando de que o Compos tiña, como era? 2,47%. 2,47% de posibilidades de meterse. Claro, entón... Increíblemente non se Empezou ben a cousa, A cousa ao principio apuntaba... Bueno, fatal, non? Como se... No, ao principio sí. Que sensacións Ao principio tiñas sí no campo, porque... Pois as sensacións que había eran... Foron dous partidos, foi unha primeira parte e unha segunda. A primeira parte, para min, dominante, sin balón, pero dominante o Salamanca. Sí, sí. O Puma Chávez, Eh, xogadorazo, a pesar de fumar... Un tío pesado. Meteu un Sacho Mou nunha que recuperou e tirou despois ca zurda. Vaya Sacho. Sí, que se lle foi a casa aí a pelota. Saliu agora na tele. É que o tipo é moi bon xogador, é un trator, tío. É mexicano. Eu, desde onde estaba eu vina dentro. Sei a xogada que me dicides, esa xogada que lle vai abaixo a Sí. casa que lle rouba a pelota en área casi. Pero bueno, Pero a segunda... En liñas xerais, mellor o Compos, ou que? A min pareceume que ao final, mellor partido, se alguén puido gañar, eu por min o Compos, máis, o mellor. Sí, ao final o Compos tuvo 3 chegadas clarísimas, pero clarísimas. A de Brais, a de Abelenda, que saca o defensa, non saben moi Sí. ben nin como, debaixo dos paus. Sí, e despois hai unha que a xente ali ríese, non? Porque non sei se vos fijastes que Baleato entrou de dianteiro Dianteiro centro. centro. Botámonos unhas risas tamén, aquí. Exacto, e ali no campo era igual. Sabes a que fixemos, Mou, no directo? Estábamos, sabes que estábamos cubrindo Compos. Sí. O partido era soporífero e dixemos, ímonos e de repente cortámolos e dixemos, ollo que salte un espectador ao campo. En plan, era Raúl da bancada. Sí. Dixemos que Era Raúl da bancada. Dudamos No, que Raúl de bancada. Que tal con el, Mou? Estiveches falando, dixeches Sí, Raúl da bancada iba preparado, pediume aí un pronóstico, pero eu non te mollaches. Non te mollaches. non me mollei. Era contra o Salamanca, poderías ter dito Compos. Non me mollei. De menos mal que non me mollei porque fallaría, entonces, pues Que mira. opinas do ridículo histórico do Pontevedra? Escoita, déxame acabar a historia. Vale, perdón. Sí, pero estaba facendo aquí o de Baleato. Primeira xogada do partido, bueno, naquel sale, hai un centro de banda izquierda que o tipo entra e non calcula ben, pero, se mete eso, cae o estadio, de verdade, xo digo. Carencias, non, de dianteiro centro. Carencias, sí. A ver, Sí, pero Carencias. Pero despois o tipo roubou 4 balóns no medio campo baixando, espectáculo, físicamente. Está Raúl da bancada polo chat. Dixo, sí, contaron. Cuidado. É que o tío realmente está ben, ao final, sabes, o de Iago supoño que faría un pouco para colgar balóns, metelo aí na área, para xogar un pouco de espadas e rematar, que o tipo de cabeza vai moi ben. Che, está Pero ben bueno, pensado. poide sair, a verdad. Puidolle sair. Que Non a tiña entrada de- a Primo, non tiña Imagino que bichedes o gol de Soto, Golazo. Bo gol. como engancha esa pelota, Sí, moi Sí, bo sí, gol, sí. moi bo gol. Moi bo gol, Mou. Moi bo gol. Moi bo. E logo- Vaya, o Compos ten unha parella central Sí, Álvaro Casas Soto É que o Compos está moi bo equipo, realmente. mola, é un equipo. o Compos ten moi bon equipo. Sí, a Hoxe ver, volveu o Pablo antes. po moi meu bien. gusto, falle un dianteiriño centro, mellor. Sí. Porque aparte Primo este ano tampouco está moi ben, e tampouco é un tipo un dianteiro referente. Vou facer unha pregunta xa que estamos falando da terceira. Que dianteiro de terceira división podería ir ben ao Compos? Unha fichaxe así guapa para o Compos. Adri Castro. Xa pediron a cesión tamén, inverno, creo. Pero... Molaría máis Antón Escobar. Home, sí. Quen é Que mellor? tamén, creo que tamén pediron, Sí. Quen é mellor, Antón Escobar ou Adri Castro? Quen decides que ten máis futuro? Eu creo que Antón Escobar.
Sí. A min gusta. Buf. Pode ser, non, Pero bueno, non Compos sei. así outro, así un dianteiro máis random. O sea, eu creo que non sei un chaval, outro, non sei. Falan aquí de Iker Hurtado para o Compos, o queixeiro. Sí. Martín Lamelas. Martín Lamelas, pero non dianteiro, tal, Bueno. bueno, está ben. Martín Lamelas aí con Miki e con Brais. Iba a ter... Eu penso que sí, sí. Molaba, sí. Sí, sí. Bueno, seguimos cos pronósticos, queredes? Sí, veña. Veña. A ver, entón, Arenteiro dixemos un X. Ourense, que dixemos? Eu penso que gana Ourense. Ourense, Vieito vai co Ourense, Cabo vai co Rápido, e eu vou... Mira que Eu vou con un X. A verdade é que nestes que temos dúbidas podemos perfecto. Choco Pontellas, aquí penso que vai caer Un vitoria 1, do non? Choco. Un 1, Sí. ademais, ao mellor, mira, 5-0. Un 5-0. 5-0. A min Bueno, gusta eu tirarme cre- triples. Pois eu creo que lle vai costar, eu de feito hasta creo que lle vai costar. Hasta vexo que gana o Choco por un 2-1 ou algo así, que se lle vai atragantar o partido. Andan por aquí no David Carbón no chat. Que decides? David Carbón Rei, GG, dixo. Sí, pois o GG aportando bastante información ao día. Vale, aquí Choco xa fixo, non? O Choco 5-0. Despois, Atios Barco. Estradense Ure... Atios Barco. No, Atios Barco. Atios Barco, que decides do Atios Barco? Este é un partido complicado tamén, O Atios é o debut do entrenador, non? Tizón botaron no outro día. Efectivamente. Pois eu casi vou tirar pola vitória do Barco. Do Atios, digo. Do Atios? Sí. Primeiro, entrenador novo, vitória segura. Pois mira, eu digo un Sí. 4 para o Barco. Quéntome. Un 4. Un 4. Hat-trick de David Suárez. De David Álvarez. David Álvarez. Pois eu aquí non vou poñer un X, eu voume co Barco tamén. É unha final Ourense-Bouzas, comenta Javi García. Tes toda a razón, Javi. E penso que vai sair vitorioso o Rápido. Non sei que me dá, porque Pode é un ser. equipo máis veterano, quizáis, que Ourense, que é un equipo bastante chavalíns ao final. Pero chavalís que xogan, Sí, Xogan. Sí, mira, está na tele xa empeza o carrusel na televisión de Galicia. Estamos vendo Ímolo a ver aquí, Estrada. por certo. Estamos vendo o novo municipal da Estrada. A ver se o damos posto aquí nós para velo tamén. Bueno, Estradense gana sin problemas, comenta un espectador. Vaya espectador, por certo. Sí. Pois pode ser, Ourense ou de Ourense. Entón que decides antes de nada? Atios Barco? Vitoria do Barco? Ou do Atios? Eu vixo do Atios. Eu apostaría o Atios. Ora Parece dimou, seguro que se paga ben. Ora dimou, eu un X. No, eu quedome co Barco. Barco, eu tamén Barco. Bueno, pois va así. Agora, Estradense ou de Ourense, que decides? Aí complícase. Como? Estradense? Eu, Ourense. a verdade... Eu penso que gana o Estradense. Confío no Estradense. Eu confío en... Eu vexo un empate, non sei por en qué. Juan Manuel Cabo Seicas. En Juan Manuel Por Cabo certo, Seicas. ollo que está, non xoga, que pregunta David Carbón, se xoga Brais Calvo, non xoga titular Brais Calvo. Estamos... A ver se damos conseguido imaxes do carrusel para poñervos a todos e que as vexades connosco. Olha, é curioso isto, que non xoga Brais Calvo titular do Estradense, pasaralle algo. Non o sabemos, Beito. Está medio tocado, non? Ou que? Non sei, se alguén o sabe, polo chat, que non lo diga. Pero extrañanos, porque está sendo dos mellores xogadores do Estradense este ano. Imos intentar poñer aquí o carrusel da televisión de Galicia. Creo que estaba fodido, di David Carbón. Bueno, é que é o último. Faltanos un Arousa a Londres. Sí. Pois Eu aquí, casi vou tirarvos de casa. Pola Arousa. Na Tira. lomba. Tirades polo Arousa, sí? Sí, eu vou tirar pola Arousa, na lomba. Vexo un 3-2 ou algo así, un partido bonito. Sí, pode ser. Vai haber goles, vamos ter unha tarde de goles de vibrar. Sí, vai ser unha xornada interesante, seguro. Eu neste partido quéntome, Quéntaste. E logo, que vas facer? 4-0. 4-0. Pode ser, non me parece tan descabellado, A verdad? min, bueno, o Alondras se engaña, ten xogadores veteranos como Llavé, como Iván Pérez, como o central clasicazo. 4-0, Cabo. Mira, Aitor. teño unha corazonada, ainda che digo. Creo que ainda vai haber, e mollo, vai haber máis goleada no Arousa Alondras que no Choco Pontellas. Estou contigo. Como vos quedades? Que dis? Que vai haber máis goleada? Coincides, Mou, Vai haber coincides. máis goleada no Arousa. Coincido. Vai haber máis Coincido. goleada no Arousa Alondras que no Choco Pontellas. Estades vos Mollo. Coincido. Quentades vos Eu tamén. bastante. Sí, xa verás.
Sí. Eu penso que o Choco vai barrer o Pontellas. Non é por mal, pero penso que o vai barrer. Pois eu non te crees, tío. Eu creo que... Bueno, Pontellas, va. O Choco ten a presión toda, que o Choco ten que ganar. O Pontellas... Vai ali un pouco, pois nada. A intentar dar a sorpresa e sumar. Sí. Eu penso que é un partido trampa. É un partido que si pode atragantar ao Choco. Parte na casa e tal. Non hai. Bueno, vai nos empezar o carrusel. Vamos empezar o carrusel, xa está o Estradense aí preparado. Sí. Que tarde de fútbol nos espera, Tremendón. A ver. Pois nada. Estamos intentando conectar aquí co carrusel. A ver se somos capaces para poñelo aquí e que o podidades ver. Se non tedes televisión. Eu tamén ando en proceso, E nada, xa estamos vendo como vai empezar o partido na estrada. Temos aí os dous capitáns. A Rubén Durán. Sí, señor. Non xoga Javicho. A Rubén Xoga Durán. Vicente. Xoga Víctor Vicente, que é o capitán do Estradense. No, pero Javicho tamén xoga. Sí. O primeiro capitán é Vicente. Bueno. Xogadorazo, clase. A ver. Moita Está Rubén Durán, chavalín, Sí, bueno. Ten as súas cousas. Vale. E hai xente, parece que se ve xente na estrada, na miña terra. Parece que se ve xente. Sí, señor. Gaño a Londres fácil, home. Todos co... Arousa gaña hoy facilmente. E di outro, gaña... Rodrigo Fernández. Vamos, Choco. Sí, señor, Rodrigo. O Choco hoxe parece que vai gañar fácil, Ten pinta. E onde atopamos o carrusel este? Cando arranca a segunda fase? Pregúntanos no chat. Vieito, cando arranca a segunda fase? Pois ímolo comprobar. Sí, estalo comprobando agora mesmo. Estámoslo comprobando en directo. Correcto. Canta letra. Ollo que despois a Televisión de Galicia protesta, di David Carbón. Va, malo será. Non creo que haxa fallo. Sí, pode ser que haxa, pero bueno, é o que hai. Bueno, esa tamén é que non atopo o carrusel. Non Non sei. sabes o carrusel? Ti atópalo, Mou. Eu atopo Sí, o Viveiro Fabril, o verdade? Viveiro Fabril E o... e atopo tamén o Somozas Bergan, pero non Pois que atopo vos máis. parece, que preferides ver? Ter en pantalla? Podemos ir comentando, poñemos a radio, pode Vale. ser boa. Imos escoitando os partidos, a ver se hai goles e tal. E imos comentando, Sí, sin pero problema ningún. a radio escoitámola nós ou poñémola en baixiño por detrás nosa e que escoite todo o mundo, como quen que estamos escoitando a radio. Que preferides? Podemos poñer Galicia en goles en baixiño? Sí, eu penso que está ben iso. Sí, Eu penso que é mellor fazer así, sí. pois imos poñer os Somozas aquí, esperade, un momentiño, aí está. Poñemos os Se vos Somozas. poñedes o Somozas, Os Somozas, mirade, vai estar aquí. Imolo poñer ben, a ver, tequete. Por certo, a seguinte fase da terceira empeza, si as miñas fontes son correctas, a semana que ven, xa. E despois non para hasta a primeira semana de maio. Aí temos o fútbol xa. Que bueno, se separa, pois non pasa Vai nada. un pouco perdiño, pero bueno. Pois estamos nós aquí, E di- para animar o cotarro. dixo vos algo a xente do ben que quedades na mesma cámara? Non dixeron nada. Non dixeron nada, estamos esperando a que non le diga alguén, pero solo non le dis ti, Mou. Que si Pois vai eu facer. creo que ganades. Eu creo que ganades así, Bueno, mirade. Menos por menos é máis. Non Aí é así. temos o partido do Somozas Bergantiños. Sí. Imolo deixar aí. E o que imos facer agora é poñer a radio, non? Sí, poñemos a radio, escoitámoslo así un pouco por detrás. Que foi eso? Bueno. Foi a túa radio, Mou? Fun eu, pido perdón. Imos poñer Galicia en goles e imos ir comentando tonterías, como facemos. En internet non hai carrusel, logo, non? Non debe haber. Eu non atopo. Non Debe atopo. haber, debe ser solo na... Vamos poñer aquí Debe ser solo na... na televisión. na De tele. momento 0-0 todos os partidos. Sí. Se hai cambios, poñerémolo por aquí e cando que irades, pois vedes os resultados como cando facíades co teletexto, ves aí todo. E agora imos... Estás escoitando esa radio, Mou? Non, xa non se escoita máis. Imos a ver... E xa van comezando os partidos, comeza na Estrada, Somos 17 comeza persoas. no Candocia, comeza 17 no persoas. Esterra. Comezan todos os partidos, dis? Comeza, que está comezando todo xa. Pois gas, Eso, acaba de arrancar empeza... eso, somos... Escoitade, mira, lede o que di Galicia en gols no chat. Que di Galicia en gols?
creo que ten a solución para o carrusel. A ver, Non? Fan en caso, macho. que Que dixo? aquí o tedes, jajaja. Nese enlace. En que enlace, Galicia? Nese enlace, jaja. Non vemos ningún enlace. Ah, nese propio enlace o que estaba buscando. Pregunta a Javi García Vieito, non sei por que me pregunta a min. Que opinas do equipo que ten o Bergantiños? A mí parece un City da terceira. Pois a verdade é que é un equipazo o Bergantiños. Eu, ao principio de liga, ainda falaba con estes dous outro día. Vía mellor aos Somozos que o Bergantiños, ao principio de se liga. produza un pequeno Pero- deterioro, non? Polo Está uso, sonando Realmente, pero por sempre que se mismo, uso, sexa un Caso uso me quedo co Bergantiños, co equipo que ten. Parece o equipo máis completo de terceira. normal, Non sei non? como se lle vai Entón, volumen á radio, tío. si Por riba pasan do moitos anos Arenteiro, contrato, Vieito. porque é un contrato de aluguer de varios anos, Eu pois, creo, eu o por mí lógico sí. é que exista un Por mí deterioro sí. na pintura, non? creo que sí. Incluso Non podo- no chan, Porque me non? parece máis, non sei. Outro caso, Parece que ten o sea, outro máis como máis, joder, non me sale a palabra. Máis variante, recursos, sabes? vamos. Sí, máis recursos. Sí. Sobre todo a nivel ofensivo. O Arenteiro pareceme que arriba hai veces que lle costa un pouquiño máis. A mí é difícil facer el gol. Sí, no, eso sí. Pero que o Bergantiños, o Bergantiños arróllate, tío, arróllate. Sí. De momento, todos os partidos 0-0. Nos gustaríanos moito poñer o carrusel. A ver, É na canle 2. Pero que di? Pois é. como na É canle. na canle 2, pero non carga. Si Non carga. ti atopas na canle 3 o... Non carga. Claro, na canle 3 Eu está ando- o Viveiro. Na canle 3 está o Fabril, exacto. Carrusel da terceira, témolo por aquí, pero non carga, amigos. De momento non carga, ao mellor ao longo da transmisión sí que vai. E nada, mentras podíamos botarlle uns contos, así, mentras que non hai goles. Os chistes, sabes algún chiste? Mo, estás escoitando os partidos? Non. Por certo, Mou, probaches o licor café que ten cabo na casa? Agora sí que carga. Sí, señor, pois imos a ver. Aquí temos o carrusel. Está na terra de Vieito ahora mismo. Na Sí. estrada, están na estrada. Cuidado que ataca o Estradense. Cuidado que ataca o Estradense. Mira, pregunta chapante Hai moinante. xente no campo, Que pregunta chapante, dis? Como vedes a preferente e quen son os favoritos? Exige moito o ritmo Pa do min, encontro, a favorito, Ourense sin por dúbida, detrás do repliegue, preferente. pois fai tamén Bueno, hai o varios, partido hai ese varios. lento, toma Pero bueno, de contacto entre os equipos. O Boiro e sempre é según un que a medida que clásico, avance o encontro, un equipo pois, clásico, máis de terceira que de preferente. E despois, pois non sei, o Arteixo, supoño. Mirade, xa temos aquí o carrusel da terceira, ímolo poñer ben e temos os partidos para ir comentando. Está unha maravilla, Sí, realmente. bueno, de momento estamos, auténtica sí, maravilla. estamos sendo un pouco desastres porque estamos compartindo cascos e todo mira, ahora están poñendo o Arzúa, non? Non, o Villalbés en Silva, en Coruña. Eso é. Salen todos os goles de terceira, di Rodrigo Fernández, o noso amigo Rodrigo Pérez Fernández, un dos tíos que nos leva seguindo desde o principio de todo, cabo. Sí, un grande, Rodrigo. Sí, sin duda. Bueno, ahora no chat. Aí está. Están piñendo, está Corrosel, non? Están piñendo Estradense. Eso é, ora iso é na Grela, non? Sí, o Iso campo é da o Grela. Silva Vilalbés. Sí, Nese señor. campo perdín un ascenso a Galega, cabo, sabías eso? Xogaches Como adestrador. no campo. Bueno, Mou tamén xogou no campo da Grela, non? Eu xoguei, perdín ali a fase final do ascenso a Galega. Si, eu xoguei con... Eu ali xoguei contra o Victoria da Coruña. Bo equipo, Vitoria, Sempre. Eu sempre fui un pouco máis do Vitoria de Santiago que do Vitoria da Coruña, pero bueno, Eu sufrín os dous. sí. Oh, están en obras aí, parece, non? Eu cando fui non estaba así. Xa fai, debo facer 3 anos que non vou por aí. Que che parecen as obras Pois ben. do campo da Grela, cabo? por que están facendo as obras? Hubo un terremoto, non? Na Grela. Algo me sona, tío. Un terremoto, chegou Santi Gegunde. A verdade é que Chegou Santi Gegunde. Buah, isto está me gustando, e agora sí que se ve ben. Mola. Sí. Bueno, aí no chat, podedes nos dicir se está lo vendo ben, Se vos mola. se vai ben o rollo, porque está de lo vendo como na tele, estamos robando as imaxes á televisión de Galicia. E dicille aos amigos que se conecten, joder. Somos 16 persoas. Claro. Na Dicille verdade, aos vosos familias, aos vosos amigos que se conecten, que sigan con Dignos nosa aquí esta que- apaixonante tarde de fútbol. Sí, que narremos a Fórmula 1 tamén. Sí, o próximo directo vai ser sobre Fórmula 1 seguramente. Hai que aprender moito nombre. Sí. Buf. E aparte nomes moi difíciles. Grosjean, Kawasaki. Kawasaki existe na Fórmula 1. É unha moto Sí, que se chama así, non? hai unha moto moi guapa. Sabes o que pasa? Estamos vendo o carrusel na televisión, que el témola aí,
e vai adiantado. Entonces aquí, sabes, perde un pouco de emoción velo aquí. Pero bueno, nos imos ir comentando Sí, igualmente. nós imos mirar por aquí. Sí, de feito, se hai gol ali non nos imos dar conta. Ou sí. E mira, o Silva cabo, como apreta, aquí. Decídenos se se ve ben, porfa. Se está fluido o tema. A mí o Silva é un equipo que me mola moito, tío. Canto leva o Bardanca aí? 12 anos ou unha burradaza así, non? De entrenador. Sí, leva tempo. Outro día decían Moitos anos. Ferguson do... Sí, é que eu creo que leva máis, non sei, igual digo unha burrada, pero eu creo que leva máis de 10 Por anos. certo. Cuidado co Silva. Uf. Nada. Mira, golazo. Nada. Escoita, e se hai goles noutros campos, como nos imos decatar? Pois supoño que irán poñendo aí. Se non, imos mirando tamén nas nosas redes sociais. Estamos aquí ao tanto de todo. Non vai fluido. De feito, hai gol en Fisterra, hai gol en Fisterra. Gol de quen? Alegre, non? Do Vistalegre Estudiantil. Gol do Vista Alegre. Gol do Vista Alegre. Chiño. Gol de Marcou Chiño. Gol do bo de Chiño. Imos... Que bo xogador, Chiño, Sí, mólame moito. Que bo xogador. Sí. Fua. Un tipo histórico. Eso que é un tipo que non é moi maior, debe ter 26 anos ou así. Bo xogador. Pero sí, comeza a primeira, inaugura esta tarde de fútbol Chiño, co seu Estudiantil dando sorpresa no Arasolis, Sí. E cabo, que non contaba. A min gústame moito Chiño, Sí, Pareceme un moi dianteirazo, cuidado. Xa falamos moitas veces que realmente o Estudiantil, o equipo que ten agora é un equipo Sí. potente, é un equipo moi potente. Sí. Moi potente. Potente. Eu non sei se se está vendo ben a transmisión, porque aquí ponme que hai un error en YouTube, pero non sei. A min chégame que se traba. Traba. Que non se ve fluido. A ver, vamos a abrir aquí, vamos a intentar corregilo, non sei como. Vos seguide. Dinos Rodrigo Fernández, que está ben da Fórmula 1 tamén. Está ben, eso canto máis abarques mellor, Rodrigo. Sin dúbida. Non se aquí non hai imaxes do Estudiantil, non? Do Fisterra Estudiantil. No. Nós temos as imaxes, claro, da TVA, que Da TVA. as pedimos prestadas, sin que, bueno, non as pedimos, collémolas prestadas. E nada, non teñen, Collemos ya presta. non parece ser que non foron ao fin do mundo a gravar. Así que nada, non hai... Bueno. Pois está un día hoxe moi bon para ir ao fin do mundo, Sí que está. É un sitio moi bonito, aparte. É moi bonito. Ese eu ali dun sitio para comer, mou... Chapó. Para comer... Sabes de un. Solo sabes de un. Solo sei de un, porque solo fun 2 días e fomos 2 días ao mesmo sitio. Moloume o primeiro e o segundo día volvín outra vez. Bueno, din que se traba, eu non sei que hai que facer para que non se trabe. Bueno, se non tedes todo o tele na casa, poñed a tele, tedes isto así os comentarios de fondo. Sí. Fácil, non ten máis historia. A ver, imos intentar que vaya, imos intentar que se poña. Que pasa? Que bueno, Conexión mala. a conexión en Melide xa sabemos o que pasa. Sí, a Sabemos verdade. o que pasa en Melide. Pero bueno, está ben a cousa. Que hai máis goles por aí? Pois de momento parece que non. Gustaríame De saber momento- como está, é que claro, estamos vendo solo o Silva Villalbés, gustaríame ver como está o resto dos partidos. Sí, pero por certo, Silo Villalbés hai ritmo, Hai ritmo. E aparte, parece que lle costa ao Vilalbés sair un pouco, non? O Silva está aí apretando arriba, e co Silva é un equipo moi complicado, un equipo moi curioso. Na súa casa, sí, o campo é pequeno. Bueno, teñen o campo, creo que moi ben estudiado. Sí, e non é un campo demasiado grande, verdad? Non é, non. Sobre todo, eu creo que é un campo, polo menos a sensación que me deu as veces que fun, que é un campo largo pero estreito. Estreito. A mí pasa o mesmo. É moi Que ao mellor atopaste que ten 65 metros, estamos aquí falando por falar, pero Sí, a miña sensación que me deu tamén é esa. sí, pero bueno, ti fixaste tamén na área, na frontal, Claro. no lateral da área, que están moi pegados ás bandas. Al final a área sempre Mira, é non. o mismo. Tivo, claro, ocasión o Ourense, ou a de Ourense na estrada, parece, non? Agora ten o balón... Como vai o Estradense? O Estradense é un equipo ofensivamente, cuidado, van como a motos. É un equipo... Sí, aparte é un equipo eso, de moita ida e volta. Un equipo eso, que nas segundas partes hai veces que sofre moito, eu creo, porque acusan un gran desgaste no primeiro tempo. Sí, señor. Pero sí, señor. E que opinas de... Que opinades de... Que vou dicir eu? De Viti, da UD Ourense. De Viti? Sí. Bo extremo, non? É extremo dereito, Que pode ser. non está xogando, non, xoga máis ben de... sí, está aquí.
Xoga de Víctor- central ou de medio centro. Víctor Manuel, Sí, vale. sí, o Melenas. O que ten Sí, ali. sí, Viti. Mira, aí está, de pivote. Gol. Gol do Vilalbés. Gol do Vilalbés. Ollo que temos gol. Ollo que temos gol, isto... Ahora mismo o Villalbés métese nos postos de Ahora mismo playoff. metes, sí señor. Gol do Hai Vilalbés. gol Agora do mismo. Villalbés, gol na grela. Sí, A que ver, marcou? Vamos a verlo. A ver se o podemos ver aquí. Balón largo. Auténtica cantadaza do defensa e do porteiro. E quen foi? Como marcou? Pois, a ver. Sería Cuadrado. Eu- Cuadrado, Santi Segunde, quen foi? No, Santi Segundo non pareceu, verdad? No, Santi non debe ser. Temos aquí o partido, estamos vendo. Párase un pouquiño. Mirade aquí a xogada. Balón longo. É un- Eu penso que é un Cuadrado, erro. No, non é Cuadrado. É un erro Ui. gravísimo. Pedrosa, Pedrosa. É Dani Pedrosa. Sí. Gol Pois- de pois- Pedrosa logo 0-1. O das motos. Gol do O das motos. das motos, sí señor. Dani Pedrosa. Chega o primeiro. Ides un chisco adiantados a min, acabo de velo ahora mismo. Entendo que dixeras Vieito cantada importante. Hombre. Aparte eso, ese balón, eu creo que é cantado o porteiro. Porque ao final o defensa vai co dianteiro, o porteiro ten que seguir, chegaba con ventaxa. Non, culpa do defensa eu creo que non é. A ver, non sei o que se falaron. Pero eso ten que ir, eso se vai de cara ao porteiro, ten que ir ao porteiro. Ou non? Sí, Penso eu, sí, va. todo bueno. Bueno, eu xa o quitaba do campo. Todo bueno. Bueno, chavales, isto escoitase moi mal. Dinme por línea interna. Escoitase mal. Os nosos técnicos non son quen de... Claro. Pero que é o que se escoita mal? A nós, a Mourazos... Escoitase trabado. Debes escoitar mal a conexión e non hai forma de... A ver, ajustes. Aquí pon Tranquilos, vos. Juan Manuel que cando poñemos as imaxes se conxelan os tres monitores. Ui. Bueno, Tranquilos, home, tranquilos. está vindo cousa moi ben. Hai gol tamén, por certo, en Cantarrana. Quen Gol do marcou? Fabril. Gol do Fabril. Sí, señor. Ai, non me gusta o gol do Fabril. Quen marcou? Fabril en Cantarrana. Non se sabe quen marcou, claro. Aínda non sabemos quen marcou. Van a poñer, mira, hai imaxes da Cheda tamén, ímolo ver agora. Imos ver quen... O gol do Fabril que mete o Arzúa nun problema, non? Javi Sánchez. Gol de Javi Sánchez para o Fabril. Javi Sánchez que marca, Mira, ponse 0-1. ollo o Arzúa, Estamos vendo o Arzúa. Ten Arzúa, sigo falta perigosa aí en Lugo. Quen lle pega, quen lle pega. Hai xente no Vai a campo. pegar, creo que Vivito vai na poñer... Ui! Gol do Arzúa! Non o Pau! O Pau. Ao Pau, o Arzúa había fora de Había xogo. fora de xogo. Había fora de xogo, pero casi marca o Arzúa, Como se nota, hai xente nos campos, como se nota Sí. que fai un diazo hoxe. Sí, é que está un día espectacular para estar Sí. nun campo e non véndonos a nós. Foi... ah, Totalmente. Estaba dentro, estaba Se dentro. estabes na casa aburridos, que mellor que velo con nós. Sí, así botaron unhas risas, uns contos. Mira, eu estou vendo a falta ahora mismo. Sí, ímola ver tamén nós. Aí estaba a falta do Arzúa. E de momento todos os goles no Grupo Norte. Sí. Pois sí. Vai ben posta esa falta. Como Bien, vai? xeñal, A centro xente no perfecto. chat, a pouca xente, os poucos que estamos hoxe. Como se está vendo agora mesmo como vai esa conexión? Vai indo, eu creo que vai ben. Eu creo que o problema é cando poñemos as imaxes porque se conxela. Pero bueno, poñémolos así cando pase algo, cando haxe algún goliño ou algo. Se poñemos as Eu creo imaxes, que non hai problema. conxela, se dis. É o que Bueno, digo no entón, chat. agora mesmo estaría o Silva. Sigue ben, non? Agora mismo estaría... O Arzúa fora. O Arzúa fora do sexto Agora posto, mismo e o Fabril dentro. É dicir, Sí. No. Ribeiro e Arzúa canxe ahora mismo. efectivamente, Viveiro e Arzúa serían os perxudicados con estes resultados. Bueno, Arzúa e Silva terían 30 puntos, habría que mirar como teñen o gol a verás particular. Como ten o Lugo, o Polvorín, o Averaxe co Vilalbés, porque ahora mismo están empatados a puntos. Vou buscar o Arzúa e Silva. Sabes o que che quero dicir? Creo que se me forzas Ten o Silva ganado co Arzúa. e o Polvorín co Vilalbés teno ganado, non? Vamos a mirar. Penso que sí, que o Vilalbés perdeu contra 2-0 perdeu en Lugo. Pero non sei se foi un 5-0 do Vilalbés, E 5-1 do Vilalbés. Ten o ganado o Vilalbés. Ten o Vilalbés, é dicir que agora mesmo estaría por diante do
Sí. Do Polvorín. Estamos vendo en imaxes o Arzúa, estamos vendo a Manu Casal, por aí co 21. E co Polvorín ten que ter cuidado, aparte é un partido complicado, o Arzúa sempre é un rival Sí, correcto. complicado. Un rival complicado. Está Iker Hurtado arriba. O matador de Lalín. Hai moitísima xente na cheda, polo que vemos. Fijadevos, aí toda esa xente mirando. Cos seus bocadillos. Sí, é unha tarde bonita para estar Botilla, aínda se pode ver algunha botelliña de licor café por aí tamén. Hai xente que está contenta, hai xente que sai o sol, e hai xente que anímase e vai ao fútbol, ora que se pode ir. Claro. Fan ben. E ora esta semana tamén estamos xa A co ver o chat. preferente, bueno, este é... A ver o chat, quero ver aí o chat. O que di a xente, ben. A ver se hai imaxes do Choco. Pois se ve ben, está perfecto. Perfecto, se se Está ve ben, perfectísimo. dadesnos unha boa alegría. Vamos a seguir mirando, a ver se hai máis goles, máis golochos. Bueno, está... Hai gol, Chega o segundo do Fabril, creo, Segundo do Fabril. Segundo de Fabril. Segundo do En Fabril. Cantarrana. Segundo do Fabril en Pois- Cantarana, e xa fallamos a nosa predicción que dixemos 2-1 para o Viveiro, Sí, e chega o segundo do Fabril. sí. Sí, non? Alex Barba, sí, marca o segundo, 0-2. Gol de Barba 0-2 e ponse a cousa moi costa arriba o ao Viveiro. Viveiro, sí. Moi A costa verdade é arriba. que a súa xente na casa debería apretar un pouquiño, pero bueno, 0-2 de momento. Sí, e así o É que Fabril... O final desta fase do Fabril é un espectáculo. Sí, a ver, o Fabril Bueno. agora tamén, eu creo que tamén O Fabril a baixa de Villares Sí. e de Raico, sobre todo. Sí, e superalizou moito, pero tamén agora estas últimas xornadas que baixaron outra vez a Adri Castro e tal, e volveu a xogar con eles, tamén se nota. Sí. E bueno, O Fabril meteu 6 outro día en Santa Isabel. Bueno, sí, Pero bueno, viña de perder varios partidos, por eso se meteu aí nesa loita por salir dos postos de abaixo. Pero foi a raíz das Ahora baixas de Raico. ponse con 32 e serían quintos. Sí, xusto por con detrás 32 do Vilalbés. puntos. O Vilalbés Xusto por con detrás do 40 pasa aos Somozas agora mesmo e pasa tamén ao Lugo. Quedaría segundo Vilalbés con estes resultados. Agora mesmo é que o Somozas ten un problema, Ten un problema, claro que o ten. Ten que gañar. Ten que gañar. Ten que gañar. A Ten Non que lle vale gañar. outra cousa. A non ser Os tres estes teñen que ganar os tres. que meta un gol Tres. o Silva, que tamén... Bueno, ahora mesmo Silva está clasificado sen gañar. Sí, Sen gañar, Que sí. claro, Sí. perdendo, Sí, perdendo, que sabes? Sí, Entón, se ten 30 puntos. pois ollo porque pode meterse o Vilalbés, Viaxamos agora ata a terra de Vieito, ata a Estrada, Sí, señor. Aí onde estamos. Que opinas do campo da Estrada, Vieito? Bueno, pois é un campo novo que está moi ben, pero gustaba máis o vello, a verdade. Sí. A Baiuca. Sí, O campo. home. Era un campo que aparte estaba no centro da vila, que eso sempre dalle outro rollo, un campo de erva natural, un campo histórico. E isto ao final é un campo que fixeron aí fora, tens que coller o coche para ir, non podes ir andando, a xente da vila non pode ir andando, é un campo de erva artificial, bueno, máis moderno todo. Que está moi ben, despois as instalacións son espectaculares, pero... odio eterno ao fútbol moderno. Sí. Dirías que están fomentando o uso da bicicleta na Estrada? Pois sí, é verdade que sí, é verdade que sí. Que a min quedou máis cerca da casa este campo que outro, pero bueno. Aínda así está moi ben, joder. Nos equipos estes, nas vilas estas así de toda a vida de terceira, preferente e tal, os campos teñen que estar no centro, joder. Eso é así. Os campos son como o concello e como a iglesia, teñen que estar no centro do pueblo. Non os pode levar para fora. Sí, mon. señor, sí, Eso é señor. así. Os domingos Nós é que en vez das somos- iglesias nós- aos campos. Nós somos de Melide de Vieito, Está non nos na tocou zona. vivir eso. Está Bueno, cerca, no, o Melide- campo está Melide cerca son da catro miña, casas, da miña casa, son catro está cerca casas. o campo. En Melide, non sei. En Melide hai campo de fútbol, non? Ai, Hai equipo. hai un equipazo en Melide, cuidado. Chegou a estar en primeira autonómica. Oye, parece que hai gol do Ribadumia tamén. Gol do Grupo Sur. Ribadumia. Hai sorpresa en Arenteiro. En Arenteiro non, en Espiñedo. Non hai En gol. Espiñedo. Non. No, parece que era Falsa alarma. Parece que era unha falsa alarma. Emocionouse Luis Carro. Entrou o bar. Entrou o VAR. Confirmamos que hai VAR, non? Non hai gol. Oye, porque Ah, sí, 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 no, sí que hai gol. Hai gol do Hugo Soto. Hai gol do Hugo Soto en... Gol do Hugo Soto en Espiñedo. Vale. Adiántase o Ribadumia, o Ribadumia sálvase así, consegue a salvación. O Ribadumia así poñeríase con 29 puntos e dependería do que pasara noutros partidos. Dependería do que pasara co Bouzas, que xoga en Ourense,
É do que pase co Barco tamén, que xoga en Atios. Si perderan Atios e Bouzas, o Ribadumia salvaríase con este resultado. Que é un resultado, é un auténtico pelotazo. Eu, por certo, que puxera que empatamos, non? Sí, puxemos un empate. Puxemos un empate. Pero ti imagínate é que o de facer cálculos agora mesmo é moi complicado, porque se Ribadumia gana, acaba con 29, Choco empata, Estradense empata, Bouzas empata, Ourense empata, hai 5 equipos con 29 puntos. É todo por gol averaje, non? E gol verás xeral, non é porque se son 2 equipos sí, pero sendo máis de 2 Claro, eso hai que mirar os enfrentamentos entre eles e tal. entre eles, e facer esas contas, Eso é un Cristo. Bueno, xa en caso de que se dé esa tesitura, pois xa miraremos. Hai que facer, sí. De momento estamos ben así. E iso, o Barco Atios, sobre todo o Barco, para que se salve o Ribadumia con este resultado, Bouzas e o Barco non poden gañar. E máis, o Bouzas ten que perder. Sí, señor. Pero bueno, a ver, que tamén é un partido complicado do Rápido. Partido complicado do Rápido, o partido do Barco tampouco é un partido fácil en eso, co Atios, alá, que ao final, bueno, é un equipo que estrena adestrador, estes equipos sempre son perigosos. Os Sí que equipos son, cando sí. debuta un entrenador sempre son equipos perigosos. Bueno, mentras que non chegan máis goles, xogamos a algo. Teño ganas de xogar. Miña. xogamos. Non sei, o sea, digo por dicir totalmente, pero non teño ni... Gol non era Solis. Hai gol no Resoli, sí, Gol sí. empate, o empate. Empata Fisterra, Goliño. empata o Fisterra. Goliño do Fisterra, 1-1. E ollo, como se pon este? Goliño do Fisterra. Como se pon esta? Este é un partido Gol que... no era Solis. É que os Ale Ramos de penalti. Ale Ramos, que xogador. Ale Ramos de penalti. Dos máis Peña. prometedores de toda terceira división. Uf, como tirou o penalti. Que ben tirou o penalti pola escuadra. Podemos poñelo incluso. Sí, poñémolo aí. Poñémolo. Está no Twitter do Fisterra. Poñémolo, a ver, ímolo intentar poñer. Vai ser complicado, Bueno, están empatados a puntos, verdad? estaban empatados a puntos con 16. Sí, señor, con 17, perdón. Aquí vemos... Claro, realmente non lle vale empate a ningún dos dous. Si gaña algún e se pon con 20 puntos, bueno, é unha renta que che dá un pouco dereito a... Pois, A soñar, non? A soñar un pouco, sí. Que bueno, ainda así é moi complicado, moi complicado. Porque ao final, mira, Sí, porque o fíxate, grupo sur tempo. claro, é que no grupo sur, mira, o U de Ourense, o Atios, xa, o Atios, que é o penúltimo, ten 20 puntos, que estes viñense con 20 puntos tamén, a altura do Atios, é moi complicado. Sí. Descenden 8 equipos, ao final é moi complicado, pero bueno, son 12 xornadas tamén, que pode pasar moitas cousas. Eso sí. Pode pasar moitas Sí, cousas. tamén é certo que os dous, o sétimo e o octavo do grupo norte tamén vai levar puntuación alta. Sí. Ollo, o Silva anda apretando... Está, home, agora mesmo está o Fabril con 29, Arzúa 29, Peiro 28. E claro, ao final un equipo que se lle sacas 9, chegas a segunda fase con 9 puntos de renta, é moi complicado. É moi complicado. Moi que pille un complicado. equipo. Son moitos puntos. Non podemos poñer o gol do Fisterra porque vai petadísimo internet. Vale, non pasa nada. Problemas técnicos. Pois eso, o gol de Ale Ramos para facer empate de penalti. Penalti moi ben tirado. Sí. Á dereita de Christopher. Arriba, escuadra. Bo gol. Como os tirabas ti, non, Cabo, cando... Xa che dixen No que... FIFA. Ah, No FIFA. no FIFA pode ser. No FIFA pode ser. De feito, o FIFA machaco te vieira. Sí, non eres máis xogador de FIFA. Tamén te teño empatado algún partido, alguna vez. É verdad, temos xogado a FIFA. Eu son un tipo que defende ben, o que pasa que non sei marcar goles. Pero no FIFA defende Mou ben. tamén mou un tipo que toca moito o balón no FIFA. Eu son así máis de fútbol directo. Eu tamén. Eu son un que aproveita as súas opcións en ataque, sabes? Gústame... Aí pasou de todo, Pasou de todo onde, na Estás grela? vendo, sí, na grela. O Sí, Silva Vilalbés. estámolo vendo, sí, mirad. Unha xogada de ataque do Silva, aí un córner que pasou absolutamente de todo. Aquí o vemos. Despois este córner que ven agora. Nós o que pasa é que temos o partido tamén posto na tele, entón imos informando un pouco antes. Sí. Para que xa saibades, para que non, por si tedes problemas de corazón ou algo así, Sí, señor. para que irmos metendo xa mira este, mira, pasa de todo, pasou de Pasou todo. de todo, dis. Sí, eu creo que se cargan ao porteiro, bueno, Non se complicou. Faltan ataque e a punto. seguir Pitou xogando. fácil. Sí, señor. Bueno, que vos podo preguntar? Quero facervos un xogo, tío. A ver, pois fai un xogo. Así en directo, en Sí. vivo en directo. Sí, veña. Ando co xogo, quero facer un xoguillo. Non teño nin idea do que vas preguntar, É que non o sei, eu estou non dicindo por dicir. Non sei. Non sei, a ver, Algo hai que facer.
Ou senón podemos falar dos resultados desta mañá. Bueno, non sei se falastes deso xa. É que claro, sí, levamos toda a mañá, estivemos aí a tope, pero bueno, podemos falalo, sí. O Foi ascenso do Celta B. Sí, o Celta B que ao final que se mete aí, fracaso rotundo do Depor, hai que dicilo. Pero o fracaso deportivo xa vende hai moito Do tempo. Pontevedra, sí. Pontevedra, bueno, non Que ten conste nome que o xa. Deportivo ten opcións de ascender a primeira ref barra segunda B Pro. Sí. Claro. Eu, De feito, creo que estamos de acordo en que debería. Debería, pero tamén debería gañar de largo. debería, pero tamén debería estar a ascender a segunda división, decían. Entonces, é complicado. Sí que é certo que vai ser dos equipos que máis puntos, ou o equipo que máis, creo que é o equipo que vai á segunda fase con máis puntos, non? Creo que o Sur está igual. Ai non, o primeiro do Sur pode ter 25 en vez de 29 que ten o ten Deportivo. ten menos. Creo que ten Sí. 25, que creo que é o Langreo. Creo que ten 25. E despois teñen 29 o Depor, non? E 27 o Racing, pode ser. Posible. E ao final son moitos puntos tamén, non sei. Escoitade unha cousa. Vos credes que o Arzúa, o CS de Arzúa, nestes momentos sabe que está quedando na fase de descenso? É dicir, que vai gañando o Fabril. É que, bueno... Pois os xogadores non sei se o saben. Ahora o corpo técnico seguro. Sí, seguro. Seguro que no descanso a vida. 100%. E a xente de fora tamén o sabe. E ao final os xogadores tamén, porque ao final daste conta, a xente fala, sabes, desde fora escoitas, va, daste conta. Sí. Din Sabes o aquí, que hai, di non? Rodrigo, que agora mesmo teñen o Rápido, Choco, Estradense e pasarían a segunda fase. Eses equipos, Rápido, Choco, Estradense. É dicir, o Rápido empatando estaría por diante do Ourense, clube de fútbol. Non? Creo que sí. Pois mira, ahora mismo está o Choco quinto, o Ribadumia sexto, Sí. Bouza sétimo. O Ourense octavo. Uf, casi marca, ímolo ver agora, repetido, para donde Raúl Marqueta. Raúl Marqueta, porteiraza. Raúl Marqueta faiche, parece ten pouco garantizado así un medio par de británico, paradas. así, un rollo Pickford, sabes, que está así medio barrilete. Pero En plan, barrilete no, así, sabes, porteiro así, que non parece moi áxil e tal, pero despois faiche unhas paradas É moi bo, tío, moi bo porteiro. escandaloso. Raúl Marqueta. cando despega, eso é verdade. Sí. E mira, o Arzúa ahora mismo, sen crear ninguna ocasión, tal, de repente vai chegar un balón aí, Iker Hurtado, que non toca unha, e manda para dentro. Mirade, estamos vendo a repetición, ten aquí Iago Novo, crea a xogada ainda tras o polvorín, e mirade a parada que vai facer Raúl Marqueta. Por certo, con que compararíades vos do full profesional a Iker Hurtado? Buah, xogadón de Manu Núñez. O killer de Larín. Uf, como lle pegou, Con que o compararía co fútbol profesional, Con Radamel Falcao. Pode ser. Bueno, Non é tan... É rematador, pero non... A ver, evidentemente. A ver... Salvan, pero... con alguén ainda no así, fútbol actual... A mí non parece mala comparación con Falcao, No. verdad, te digo, é verdad. verdad? No, Non é pareceme boa, nada malo. pareceme bastante Quizáis boa comparación. Iker Hurtado máis rápido que Falcao. O espacio. En plan, Falcao non chiva tanto espacio. Ao mellor no seu mellor momento sí, pero é un tipo máis moito de área, verdad? Non sei. Sí. E ten mellor... A ver, Iker é un xogador que o que queda por aí vai para dentro. Sí, dese estilo de É un xogador. xogador moi listo, aparte, que sempre está ben situado. É un tipo que aparte é un dianteiro destes que o mellor non aparece moito no partido, pero está aí. E cando aí chega un enchufa. E despois ten... Joder, o tío está tocado, porque o tipo que toca mete para dentro. Está tocado por unha varita, mo. Sí, señor. Que vos iba a decir? Pero Sí, dinos, Sí. Chapante Moinante di que Lucas Pérez e Jesús Cabo Morata. Lucas Pérez... Iker Hurtado e E Rafa temos- Mir. Temos unha Non, é que Iker Hurtado non é tan alto como Rafa Mir. Rafa Mir é así máis tanquete. Pono Rodrigo Fernández, eu Iker Hurtado con Messi. Pode ser, tamén, pode ser. Así pequeniño. Sí, ten un aire Messi. Temos unha No, pregunta de Javi García. Que di Javi? Di Javi García que Diego pouco Costa. se fala da tempada de Pampín. De Coa Diego- falta de laterais esquerdos no primeiro equipo, vos vedeslle un oco. Eu entendo que é Pampín o do Celta, non? O Sí, capitán. sí, O capitán, Sí. Home, eu creo que non está ainda para a primeira división, a verdad. Eu penso que tampouco. E Non, mira que... Eu penso que hai xogadores, para mellor hai 4 ou 5 xogadores do Celta B que creo que teñen máis nivel que Sí. para xogar no primeiro equipo que Pampín. E o que pasa con Pampín teño unha discrepancia aí con Onésimo. Eu creo que a posición na que máis rinde, eu creo que non é pola banda, a verdade. Por dentro.
Diego A min Pampín. gustame máis a min gustame por dentro. A Sí. ver, o tío cando xogaba é da canteira de Vitoria da Coruña, e antes era de neno xogaba de media punta, o dianteiro, sí. Calidoso. Eu por dentro creo que me convence moito, eh? O que pasa é que sabes o que pasa, Mou? Que eu creo que é un tipo que tampouco é técnicamente nada do outro mundo, pois para nivel de segunda B, é un tipo que físicamente tamén é baixiño, tal, bastante rápido, e a nivel físico ten as características un pouco de lateral máis. Entón eu creo que un pouco por eso meten aí. Pero bueno, sí, pode ser que por dentro fixera ben, Diego Pampín. Claro, seguimos as comparacións, ou así xogadores que estemos vendo no carrusel, imos facendo comparacións. Mirade aí se houve unha rondiña de goles, a ver en Twitter se houve algún gol. Imos agora do Bergantiños, falando do Bergantiños, con quen compararíades a Carlos López, a Carlitos do Bergantiños? A Carlos López, que boa pregunta esa, a Carlos López. É bon, A min pareceme un dos mellores xogadores da categoría. Sí, sí, é boísimo, é boísimo. Así de fácil, é Sí. buenísimo. Pois Sí, non sei, non sei, un xogador así un pouco, non sei. Con Griezmann. Ala, Griezmann, bueno, é que Griezmann é así co tren inferior moi baixiño e tal. Este é máis espigado, tal, pero é un xogador así, eso, que pode xogar en calquera das posicións de ataque, bo técnicamente, Outro bo día, golpeo, vai ben de cabeza. Outro día cando falamos de Santi Gegunde, que buscábamos unha comparación, e despois en Twitter, non sei se foi Diego Muiña, sóname. Bueno, alguén díxonos que se parecía moito a Franco el Mudo Vázquez. E pareces a Dios xogando, Sí, Santi parece. Gegunde. Clavouna. Pero bueno, para min ainda así Santi é un pouco máis ofensivo que Franco Vázquez, Sí, por meu gusto. podría ser dianteiro. Porque Franco non é tan dianteiro, é máis medio centro que dianteiro, mellor. E Santi Gegunde para min é un pouco máis Franco, Franco, Bueno, el del puro blanco. entón que, Carlos López, Carlos López, eu sei, o mellor eso, con Un Griezmann, un Griezmann, mellor, estou pensando, tío, Eu tamén estou pensando. un Gerard Moreno, é que todos con Gerard Moreno ao final. Non sei, tío. Mira, está xogando Antón Concheiro titular, Mou, que che gusta moito a ti. Eu, a verdad, o primeiro partido que lle vin, eu quedei enamorado dele. Contra o Fabril, recordo ese partido. Está xogando tamén Alex Cabarcos no lateral esquerdo. amigo de Con- Vale Furar. A quen vos recordas? Eu, Alex Cabarcos. A mí Digo- Alex Moreno, do Betis. Pola cara. No, porque sí, tío. pois eu vou poñer a Mendy, definitivamente. Madrid. A quen? A Mendy. Mendy? Pero está de fatal. Mendy. Pareces a Raúl Mendy. Carnero do Valladolid. Raúl Carnero. Pero ti xa vas a parecido físico logo. Sí, pero non, en todo. Lateral sí dese estilo. A mí parece Alex Moreno un pouco. O que pasa é que creo que Alex Cabarcos, É máis salvando as distancias, defende mellor que Alex Moreno. Exacto. É máis Sí, defensor. é máis defensor. Pero que tamén sube moi ben, Ofensivamente, ten moita sí. clase, moita calidade, moi bo golpeo. Sí. A mí Alex Cabarcos, a verdade que me parece, non sei, pero mellor lateral esquerdo de categoría. Unha pregunta, o Somozas está metido nun problemón agora mesmo. Pode ser que sea o primeiro momento en toda a tempada que o Somozas está fora dos tres primeiros. É moi posible, Mou, ben Sí. apuntado. Pode ser. Xusto no É xusto- van quedar fora. Xusto, exacto. Cuidado, sí. É o que hai. A Pode vida ser. dura. É que isto se sabía que iba a ser de infarto, Pois bueno, ainda queda moito, quedan 60 minutos aínda de fútbol. Por suposto. Unha hora. E nada. Carlos López, Tamén temos por aquí resultados da preferente, bueno, vai Ai, o sí. Belli ganándolle ao Barbadás. O Barbadás que fixo bastantes fichaxes. Sí, que eu dixera que era que Os iban mellores ser os equipos, mellores. sí señor. Pois sí que empezou a preferente. Sí, nada, está ben. Xa levamos... Mira, por exemplo, o Laracha vai perder 0-1 co Vitoria de Coruña. Estamos falando Laracha- moito de Vitoria hoxe. Sí, empatou outro día o Laracha, creo. 0-2, vai, 0-2. Porque vai. recordemos que o grupo do Vitoria, o Laracha, estes equipos de Xornada 2, non? Exacto, empezaron a semana pasada. Sí, porque é un equipo máis, non? Son 7. En vez de 6. Sí. O grupo... Falabas do o Boiro creo que empatou, non? Onte, creo que xogou onte. Sí, xogou onte, efectivamente. debutou 1-1, o Boiro. parece. Pode ser. Xogaba na casa? Eu penso que sí, non? Un grupo... Estásme pillando, pero a min eu creo que o vi un 1-1. E tamén falabas do Atlético Arteixo que era un dos que tamén empatou na primeira xornada. Exacto. Sí. Gañou o Betanzos, eso sí. Pero Creo que foi... Ainda... Correcto, Por certo, o Betanzos, vos non? sabedes que no Betanzos o chaval que marcou xogou o sea, estivo convocado
se non me equivoco, convocado na Champions League co Atlético de Madrid. O Pois que marcou primeira o gol. noticia, verdad? Que Mira, marcou cando? Na meteu primeira xornada? na primeira xornada, perdeu esta xornada o Betanzos. Sí, 1-0. Pois chamase, ten un nome así, bueno, debe ser de algún país de América do Kevin sur. Steven. Kevin Steven, ese mesmo, Caicedo. Kevin Steven Caicedo, un nome... No, espera, Kevin Steven Caicedo Sinisterra. Sí, señor. Un nome... Gañaron 1-0 ao Sofán, sí, señor, con gol de Kevin Steven. Sí, pois Kevin Steven, un futbolista que pasou de xogar no Atlético de Madrid juvenil e veuse pa terceira, veuse pa Ferrol, que ele era medio de Ferrol, e empezou a xogar no Ordes. E despois, bueno, ahora no Betanzos, por aí, por a preferente, supoño que abusando un pouco, porque se estivo no Atlético de Madrid. Medio de Ferrol, que parte é de Ferrol? Kevin ou Steven? Supoño que ten máis pinta de Kevin. Kevin Sí. de Ferrol. Pode ser, Kevin de Ferrol. Ou Ferrolán. Sí, ten que ser de algún barrio chungo fijo. Por certo, é un grupazo este de sete, Mira, son o Vitoria, o Arteixo, o Betanzos, San Tirso, o Laracha, o Sofán e Montañés. Para min son todos grupazos. O grupo do Noia, Sí. por exemplo, é outro grupazo. Sí. Sí, a verdade é que sí, o grupo de Santiago é moi potente. Sí, o Pino de Chofricas. Un equipo... O Pino de Chofricas. O Pino de Chofricas, que debuta este ano na preferente. Sí que é duro este, Xallas, Noia, Prim- Puebla, Dubra, Buf. o Pino e Boiro. E que Boiro, Noia, Puebla, esa zona moi potente. O Dubra tamén. Sí, a zona esa sempre ten equipazos, tío. Eu, de feito, hasta algún ano en juveniles, un ano que estuvo Unión en Galega e todo, que estaba en Unión, o Aguiño, o Puebla. Sempre hai bons equipos por aí, moita xente. Sí, sí. Moita xente por esa zona. Nada, E físicamente moi ben. sí. Son Tiñan- peixeiros, non son do interior como nós. Como? Dixo Xa, aí Rodrigo, eso dixo nota, Rodrigo algo do Ribadumia. Deron o gol ao Ribadumia. Sí, dan gol. Sí, sí, non houbo bar. Unha dúda, quen xoga de Non central houbo. no Bergantiños? Pois, Un dos centrais é Marcos de Estrada, non? a ver, busca aí o... Vamos a Supoño buscar, que pero sí. estará xogando o mellor Marcos, sí. Dis que Pode ser. Vamos a comprobalo na acta. dicímolo en nada. Nada, estará xogando os de sempre. O mellor rotou. Sí, Aí o vemos. ter xa... Pois nada, están xogando Iago López e Abel Martínez. De centrais, Arón no lateral esquerdo, con Vela de lateral dereito. E despois nada, Remecheiro con Concheiro no medio, Lamelas por unha banda, Carliños de media punta, imaginamos, Cano pola esquerda e arriba o noso modista, Duque. O noso modista. Sí, sí, Noso modista, sí, bo señor. tipo, Duque. É moi bo xogador. Moi bo xogador, sí, señor. Moi bo xogador. Moi rápido. Dios, que raro se me falla isto de estar aquí con Vieito en... Xa ves, Sabes, casi non temos verdad? sitio. Sí, Pero sí, bueno, estamos é o así. que hai. Parecemos siameses. Sí, era o que estaba pensando eu. A ver, deixamos un pouco de... E bueno, poucos goles, Separación. seguimos con poucos goles, a verdad. Sí, e todos no grupo norte menos un, que foi o do Ribadumia. Sí, o do Ribadumia, único, a sorpresaza en Espiñedo, a verdad, con sorpresa. Vamos repasar marcadores, Sí. repaso da xornada. Temos un Fisterra 1, Estudiantil 1, Viveiro 0, Fabril 2, Somozas 0, Bergantiños 0. Queredes facervos algún? Paiusaco As Pontes 0-0, Silva 0, Racing Vilalbés 1, Polvorín 0, Arzúa 0, Arenteiro 0, Ribadumia 1 e despois todos os partidos do Grupo Sur 0-0. Todo 0-0. E aparte o Grupo Sur, que é eso que falábamos, hai... Cantos? 6 equipos en 3 puntos. Unha auténtica tolemia de xornada. O sea, que no Grupo Sur é todo 0-0 menos o Arenteiro Ribadumia, non? Correcto. E claro, nós non sabemos o que está a pasar en campos como no Couto, que está aí o Ourense Clube de Fútbol. Sí, pero bueno, sabemos que goles non hai. E bueno, ímonos enterando tamén un pouco pola radio, ademais. Sí, e por Twitter tamén, axúndanos sempre a bancada. Estamos ao tanto, estamos ao tanto. Acaba de tela o Vilalbés, Gol do Vilalbés, ou tela. Acaba de tela. Imos conectar co partido do Vilalbés. Acaba de tela o Vilalbés, sí, señor. Conectamos en directo. Ollo. Si foi esta. Esta xogada que estamos vendo, balón pola esquerda. Ese. A ver. No, vos probablemente iredes máis adiantados, Pode ser.
É posible. Por certo, está tamén o Ourense Club de Fútbol apretando, polo visto, no Couto, que non E ollo que hai gol do Barco. Hai gol do Barco en Atios. Gol Gol. de Óscar Martín. Óscar Martín que fai o primeiro, 0-1. Era visto. 0-1 para o Barco, adiántase o equipo de Valdeorras. Isto mete no pozo o Bouzas, pode ser? É moi posible, Mou. No, A ver. o Bouzas estaba no Pozo. Ah, bueno. No. Eu creo que o Bouzas marcaba o sexto, pareceme. No, É no, que o Bouzas estaba sétimo. Isto está mal, Xa. porque o Ourense Club de Fútbol iba sétimo, non? Ou estou me equivocando eu? O Ourense eu creo que iba octavo. Hai- No, sí. É que isto é un... Mete no pozo ao Bouzas, eu penso. E queda tamén Ao fora Bouzas. Ourense. É que isto Entón, o isto é de empate... todo. Pero o Ourense xa estaba fora. Ourense Club de Fútbol, claro, pero digo, Sí. agora mesmo o resultado que se está a dar no Couto non lle vale a ningún dos dous. A ningún dos dous. Teñen que ir a gañar. Sí, É dicir, é efectivamente. que con este resultado que eu penso que vai gañar o Barco, ten que gañar. Debería, sí. E o Atios, pois, bueno, mira, novo adestrador, partido na casa, pero Pois complicado. sí, señor. Queda moito. Mira, o Barco poñeríase cuarto con 30 puntos, ahora mesmo está en Barco con 30, cuarto, quinto, Choco con 29, Estradense con 29, e en descenso, Ribadumia 29, Rápido de Bouzas 29, Ourense Club de Fútbol 29, Madre mía. Ourense 26, Atios 20, Pontellas 10. O sea, está... A o de Ourense, ya. Ten que gañar. No, é que Coita, Hai eu, cinco eu, equipos con 29 puntos. 5 equipos con 29 Madre. puntos. eu non sei se recorda. Se recordades algo así, No. algunha vez. No, porque No, é moi complicado. O que pasa é que, claro, este formato tamén, sabes, ao final... Favorece, poden pasar estas cousas. pode ser, sí. Favorece o espectáculo. Tamén favorece que poden pasar estas cousas nas últimas xornadas. Sí, sí. Está todo tan igualado, sobre todo este grupo sur que hasta que se meteu a Londres fai un par de xornadas, casi calquera podía entrar en fase de ascenso. rapaces, temos Sí. unha falta en directo moi perigosa a pro do Polvorín. Moi perigosa. Ímolo ver ahora en directo aquí nós tamén na nosa pantalliña. Pero hai falta perigosa, estámoslo vendo na tele. Moi preto da frontal do área do Arzúa. Se lle marca Quen lle un gol, pega, Cabo, quen lle pega? pois valle pegar. Iago Novo, non me digas máis. Pode ser Buf, Iago Novo. hasta non sei se sería É que penalti. claro, está rozando o penalti. Hasta non sei se sería dentro. Que é o non tema sei de se sería Jorge dentro. Queiruga, pero pitou na fora. Está colocado Antón Escobar para... Vai tirar Antón, Vai tirar Antón Está Escobar. na mesma frontal da área. Na mesma frontal da área. Empata o Arenteiro, dinos aquí Rodrigo, Moi ben, pois empatou o Arenteiro. Imos primeiro ver a O Ribadumia. Chega o empate, sí. Gol do Arenteiro. Que Por certo, metería? Javi Pazos ou Sila? O gol de... Eu xógome a Javi Pazos. O gol de... E o gol dices do Barco- adianteiros. O gol do Barco foi David Álvarez. Foi David Álvarez, corrección. Foi o noso David Álvarez. o gol Pensamos do que fora Óscar Martín. Bueno, espera. É que o Barco dixo que fora... Eu digo Óscar que Martín. marcou na Beira. Gol de Naveira. E gol, hai 0-3 tamén en Cantarrana. Gol en Cantarrana, marca o terceiro. O Madre Depor. mía, Adri como- Castro. Con o estado deportivo Fabril de Valerón. E imos ir en directo porque temos a falta do Polvorín. A ver se temos agora no... E chega o segundo do Barco. O segundo do Barco en Atios. Era visto, Mou. 3 dixemos. minutiños despois chega o 0-2 Outro en de Óscar. Atios. Outro de Óscar. Óscar Martín de novo. Sí, Pero sí, sí. non fora Óscar, non fora David Álvarez, o primeiro. No, No, fóramos puxeron, os de Óscar. confunderon os do Atios. E ollo, porque Foron os dous imos Óscar. ver a falta en directo. A ver se a mete Antón Escobar. Ti vouche dicir, para min é dentro da área. Sí, A mí pois paréceme, mirade como vai tirar Antón Escobar esta falta porque hai perigo, O Arzúa tembla. Aí vai Antón. Eu digo que tira Antón, Sí, pode ser. Pode ser, a verdade que a falta está perfecta, para reventar ao Sí, porteiro. sí. A ver. Ah, Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Bueno, pois así temos o... Así tirabas ti as faltas co Callobre. Eu non deixaban tiralas. A mí non me deixaban tiralas. A ver, entón, que teño que... Aquí nos partidos? Temos o Barco que dá un paso de auténtico xigante. Segundo Ganando do Barco, non? Co 0-2 este, ponse aí de cuarto, bueno, nunha posición bastante privilexiada, tendo en conta onde estaba ao Sí, principio. Sí. É un pouco que falábamos, que ao final, pois nada, non Ti- tuvo efecto, parece que non ten efecto o novo adestrador do Atios. Tirando de veteranía Óscar Martín e marcando doblete, non? Contra o Atios. Sí, señor. Pois sí. Pois así están as... No grupo norte temos... Sí, 0-3 Fabril, no grupo norte temos Jaime xa Pazos clarificado marcou o Arenteiro. que o Viveiro non vai entrar
E o Fabril sí que vai estar entre os primeiros. Como? Ten pinta que o Fabril, O Fabril vai estar entre os primeiros, 32 puntos. a non E o ser que gañe Viveiro, e o Arzúa e Viveiro Silva. Se gañan Arzúa e Silva, o Fabril quedaría fora tamén, non? se gañan Arzúa e Silva, sí, sí. Sí, Oye, porque están con... Pode haber... Hai triple empate se gañan Arzúa e Silva, pode ser. No. Se gañan Arzúa e Silva. Se gañan Arzúa e Silva estarían por diante do Fabril, porque comezaron a xornada por diante do equipo de Valerón. Claro. Estades totalmente seguro deso? Sí. Que fai Antón Escobar xogando na terceira, aínda? Pois tirar faltas. Mira, si temos eso, ahora mismo estarían salvados, bueno, de cuartos o Mozas, quinto Fabril con 32 puntos, o Silva sexto con 30 salvado, e despois en descenso, Arzúa 30, Viveiro 28, e xa máis abaixo, os Pontes 19, Fisterra Estudiantil 18 e 12 Claro, en caso de gañar Silva e Arzúa, quedarían por riba do Fabril, aínda que gañe o Fabril. Bueno. Pero o Arzúa sería por gol a veraxe. Sí. Co Fabril. Sí, xa o tiña, sí. Sí. O Silva sí que é por puntos, pero o Arzúa é por gol a veraxe. Fora aquel gol de Manu Casal no campo do Fabril, en Abegondo, Que mítico. Donde me dices? Aquel Donde gol, me dices? sí. Cantado por Cañotos, tío. De Melide para o mundo. Catesta. Sí, Catesta. Sí, señor. E bueno, no Grupo Sur, agora mesmo o que lle está saindo moi ben a xornada é o Barco. Sí. Que co doblete de Óscar Martín estáse poñendo nunha posición. Sí, ademais estáse Maravilloso. beneficiando bastante da igualdade que hai nos outros partidos. Sí, por eso. Sí. Porque O empate o Estradense está lle vindo moi ben tamén. empate de Estrense, empate de Ourense co Rápido. Sí. Están empezando a chegar os descansos. Estamos vendo nos aquí o partido do Estradense co Ourense. Vemos a un home no chan do Ourense. Que pode ser ese home? Pois pode ser alguén que se fixo bastante dano, polo que parece. Na estrada sempre Ten mala cara. así, xente tola. Golazo de Renan para o Arenteiro, foi Renan Zanelli. Foi Renan. Foi Renan Non Zanelli. foi Javi Pazos, decían por aquí que era Javi Pazos, pero se foi Renan. Zanelli. Aquí Rodrigo vese que é un tío que está enterado porque salta a todas, Rodrigo. Ai, no, é que acaba de marcar o segundo Arenteiro. Que marcou o segundo. Gol do Arenteiro. Acaba de marcar o segundo Arenteiro, ponse por diante Ai, Ribadomia. o equipo do Carballiño. Che, que ahora marcou Javi Pazos e ahora Renan, non? Dame, a Sí, min, debe ser, sí. Mira, dame Primeiro pena. marcou no Javi Pazos. A min caime ben o Arenteiro, pero mira, como xa iban primeiro, se van a ascender, porque van a ascender. Eu quería que gañase o Ribadumia do noso amigo Luis Carro, Bueno, ainda queda moito partido. A ver, Sí, pero é que é complicado, agora. é complicado. Sí que Sería moi épico, non? Isto non pode nada. Está empezando a chegar os descansos. Non sei se sigue en xogo algún partido, creo que o Vilalbés sigues a xogar O Vilalbés acaba de pitar ahora mismo. Mira, descanso na Cheda, sí, chegamos aos descansos. Descanso en Viveiro, en Cantarrana. Sí. Moitos descansos. Bueno, ahora é cando podemos facer algún cálculo ou que? Porque cálculo. Sí, podémoslo facer, sí. O Arenteiro dalle volta a todo, que si... Visto nesta primeira parte, que di a xente? Que credes que... Que credes que vai pasar? Sí, porque... Que credes que se vai salvar? Que credes que vai pasar co ascenso do... Mirade. Cos tres primeiros do Grupo Norte? Agora que chegaron todos os descansos, podemos... vemos temos aquí os resultados. Tes por aí as clasificacións, non sei como vai o tema. Correcto. Temos... Perxudicados e Perjudicados, claramente temos, por exemplo, no grupo A, o Somozas, que sai do ascenso, apuntábamos por primeira vez posiblemente na temporada, e o Fabril e o Silva, que estarían salvados, e meteríanse no pozo agora mesmo Arzúa, Viveiro, acompañando as Pontes, Fisterra, Estudiantil e Hierro, e Paño Saco. E Hierros. E deste razón co Arzúa, ao final vai quedar o Arzúa no pozo. Ai, teñen que meter un goliño aí na Cheda, tío. Por outra banda, no grupo Sur, os tres primeiros estaban claros. O gran beneficiado é o Barco, o Centro de Deportes Barco, que se pon cuarto con 30 puntos. E despois temos, ollo, 5 equipos con 29 puntos. O Choco e o Estradense, que están salvados, con 29, e tamén con 29 en descenso, Ribadumia, Rápido de Bouzas e Ourense Club de Fútbol.
No, o Ribadumia agora ten menos, non? Porque eu creo que estás contando cun empate, pode ser? Si, é posible, que non se actualizase aínda. Bueno, non se actualizou, claro. Ahora ten 28. É que de feito, Certo. eso é Exacto. cunha vitoria do Ribadumia. Claro, Estamos vendo sí, que sí. non está actualizado nin Certo, siquiera certo. o O Ribadumia, eu creo que o Ribadumia ten 26 puntos. 26, ten 26, correctísimo. O Ribadumia Correctísimo. Entonces, quedarían, 4 equipos con 29 puntos, que serían Choco, Estradense, Salvados, e Rápido, Ourense, Club de Fútbol. E despois, o de Ourense e Ribadumia terían 26, e é Atios, que claro, 20, aquí os que están sendo os máis perxudicados son tanto Rápido de Bouzas como Ourense Clube de Fútbol, que non lles vale o empate para nada, para empatar, nada. claro. É que mira, se hai un córner no último minuto, sexa do equipo que sexa, vai subir a rematar o córner, ou digo eu. Bueno, non sei. É arriscado porque despois date conta que estás competindo Claro. contra este equipo tamén, Xa. sabes? Tampouco te interesa que che saque 3 puntos para a Xa, seguinte pero cuidado. fase. E claro, aquí o Barco que non contábamos con el, pois mira, métese aí de cuarto. Sí. Agora mesmo con Sí, é que está todo moi igualado, pero bueno, ao final é ese, cun gol en calquera campo cambia todo, Sí, a verdade é que sí. Entonces, en 2 minutos pode cambiar absolutamente todo. Bueno, Esta segunda fase comeza a semana que ven, non? Pregúntanos Rodrigo. Sí. supoño que comeza a semana que ven xa. Polo que vimos antes, sí, comeza a semana que ven, sí. Xa o falamos antes, e acaba o fin de semana do 8 de maio. Sí, señor. Non hai paróns hasta daqui a lá. Estamos, mira, podemos ver as imaxes do carrusel que vemos que, bueno, está facendo un home senderismo. É bastante interesante. Para que vexades que non só Mira. hai fútbol, non só hai fútbol. Vilanova Aventura, Iván Valle, un tipo que fai deporte. Sí, que deporte pensas que é ese cabo? Eso que é? Como se chama? Iso é descenso, non? Eso Descenso. é... Pero chamamos así, eso non ten un nome así en inglés, máis guai. Seguro que sí. Es... Pareding, Nada. descensing. Iba a decir Pareding. unha burrada. Non sei, que podemos doblalo? Non imos doblar. Bueno, A ver, ahora un xogo, non querías un xogo? a ver, Sí. pois mira. Está se me acabando a batería. Mira, vamos poñer esta, que se nos vea os tres máis en grande. Vamos poñer por aquí a batería. Perfecto. Pois imos xogar a un xogo, va. Cal pode ser o xogo? Non sei. Podemos facer un de... Agora que comezan os descansos, podes explicar de forma rápida o formato da seguinte fase. É que os veteranos como a min non nos enteramos. Pois verás, Javi. Podemos explicar. Sí, ou podemos poñer o vídeo de Gustavo Varela, que explica moi ben tamén. Dis. Como queiras. Eu creo que... Sí, Eso que non sí. temos nin gráficos nin nada. Como funciona a segunda fase? Eu estou cunha libreta, A ver, pois eu tamén teño unha libreta, mira. Ímolo explicar moi facilmente. Vieito, adiante. Explicado A vos. ver, a ver. O tema é... Por iso dixen de É poñer o que vídeo. é fácil, realmente. A ver. Por certo, o segundo Bueno, a ver. gol de Víctor Emil do Arenteiro vin aí, non? Vale. Bueno, os tres primeiros. Que pasa cos tres primeiros Eso. de cada grupo? Pois xúntanse nun grupo de 6, que comeza a semana que ven. E dese grupo van sair 2 campións. Deses 2 campións van subir directamente a segunda ref, non? Sí, correcto. A segunda ref. Exacto, segunda ref. Que é a segunda B de antes, agora meteron segunda B polo medio, que é a primeira ref. É unha movida, pero bueno. Sí, bueno, entende. dividen a segunda B en primeira ref e segunda ref. Exacto. E de terceira ascendes a segunda ref. Por poñervos un exemplo, imaginadevos, o Arenteiro e o Bergantiño suben. Vale, pois suben, acabouse a tempada para eles. Despois, que máis hai? Despois, os 6 segundos... O sea, Estamos falando dunha liga entre 6 que se conservan os puntos que fixeron nesta primeira. E ademais... Os puntos arrastranse. Despois, Claro. hai un segundo... Hai Entonces, os 4 que quedan do primeiro grupo xogan outra vez, outra liga. Non, non é outra liga. Vamos a ver, os 3 primeiros de cada grupo fan unha liga de 6 para o ascenso. E dentro desa liga de 6, que agora mesmo serían Bergantiños, Arenteiro, Arousa, Polvorín, Alondras e Vilalbés, deses 6 van a xogar entre eles e van a sair 2 que van a ascender directos. Que é eso. Correcto. Agora mesmo serían Bergantiños e Arenteiro porque son os que teñen máis puntos. ese E ten. eses 2 ascenderían fixo. E despois, aínda ascenderían máis equipos. Como é? Porque Pois é despois, aquí. claro, despois do terceiro ao sexto de cada grupo va a facer outra liga de 6, que agora mesmo serían Somozas, Silva, Fabril, Estradense, Barco e Choco. Exacto. E
de aí, pois irían saindo. Sí, faría unha especie de unha especie de eliminatorias, non? Sí, de aí, desa liga, pois clasificaríanse dous equipos que xogarían contra os 4 que quedaban Que non ascenderon na fase dos primeiros. Exacto. Non sei se nos explicamos. E despois, bueno, pois aí hai combinacións, en plan xogaría como o que queda terceiro no grupo dos primeiros xogaría contra o que pon aí? Xogaría contra O primeiro. Sí, bueno, contra o primeiro, o sea, está igual. Esas combinacións. Despois cruzanse a eliminatorias e ascende un máis. Exacto, ascende un máis, é dicir, ascenden 3 equipos a segunda ref, de terceira Sí. ref, que é a terceira división. Despois, no grupo do descenso, pois sálvanse solo 2. 4. 4. Salvanse 4 de 12. Sí, hai 4 de 12, 12. hai 8 descensos e hai 4 que se salvan. E eso é moi sinxelo, é Sí, unha é liga simplemente. entre os que queden no grupo dos descensos e Unha liga, unha volta. E a ver, Sí, a ver 12 quen se xornadas. salva, unha voltiña, a ver quen se salva. E bueno, para resumir un pouco o descenso, eso, que se xogan agora os 3 a 3 de cada grupo, os primeiros xogan unha fase de 6, ascenden 2 directos. E despois o resto, entre todos os equipos que non se xogan o descenso, vanse xogar unha plaza máis. Exacto. Ascenden 3 equipos. Exacto. Agora mismo ascenderían Bergantiños e Arenteiro. Directos. É que vai pasar eso, de feito. Ten toda a Ten pinta. moita pinta, Ten ten moita toda a pinta pinta. porque levan moitos puntos. E claro, arrastrar os puntos, o Arenteiro ten 47 e o Bergantiños ten 49, se non me equivoco, non? Sí, empezaba a xornada con 48. 49, Sí. e claro, o terceiro equipo que máis puntos ten de toda a categoría que lle podería loitar con estes dous colosos, pois sería xa o Arousa, O Arousa, sí. que ten Con 41, que pode ten ser. 41, vai empatando ten 41. Mima, parecemos... Entonces, claro, hai 7 ou 8 puntos de diferencia que nunha segunda fase, que son tan poucos partidos, son moitísimos puntos. Entonces, é iso. Moi posiblemente Correcto, Javi. O Alondras para ascender ten moi complicado. Entre os dous primeiros, quero dicir, porque o Bergantiños e o Arenteiro levanlle moitos puntos. Sí. Bueno, eu teño moitas ganas de ver a segunda parte por un motivo, porque os Somozas vais ter que volcar con todo. Sí. E o Arzúa tamén vais dar conta de que ten que gañar. Despois no grupo sur Ourense é rápido. Bueno, parece que Javi entende a nosa explicación, non? Sí, entendo. Por exemplo, o Londres para ascender a seguinte fase por esta forma de puntos teñen moi difícil, moi difícil. É o que falamos, o normal é que suban directos o Bergantiños e o Arenteiro, que lle sacan 7 ou 8 puntos ao resto. E entonces o resto de equipos pois teránse que xogar entre eles un playoff para ver cal é o terceiro equipo que ascende. Aí sí que tería máis opcións ao Londres. Sí, pero bueno, acordades vos daquel Somozas intratable e mira ahora. Sí, a ver, eso nunca se sabe. O que pasa é que, claro, ser unha segunda fase tan corta, ao sacar tantos puntos, ao ter tantos puntos de renta, pois é unha ventaxe moi grande, é verdad. Xame, a priori, sí. Moi complicado. Sí. Pero bueno, pregunta que aquí se queixo ou xamón. Eu prefiro queixo con xamón, a verdade. As dúas Eu cousas. xamón con pan. Xamón con pan. Non queixo, logo. Xamón con pan. Vale mo queixo, pero un bo xamón... Un bo xamón, Eres un sibarito, Un bo xamón. É que meu pai corta as lonchas moi finas. Sempre contas esa historieta, De que te Porque- moi fino. que lle molan as lonchas. É un espectáculo. Tamén dicía o outro que dicía que tamén lle molaban as lonchas finas. Mima. Inter ou Barça, xa estamos aquí. E que di? É hoxe a final da Copa do Rei da Copa de España de Full Sala, pode ser? Sí, Día que dormime co Inter, Equipo foi... o Barça tamén está forte, este ano. Non, pero eu digo de preferencias, non que... Moitas grazas, vale, que é un lío de carallo. Sí, tanto. sí que é bastante lío, Sí, verdad? claro. É un pouco Cristo. Sí que é. Sí. Eso, dos equipos que meten despois na repesca, no playoff, un pouco lío. Bueno, É máis que a liga esta nova que meteron. Sí. sí. Eu entendín un pouco todo gracias a Gustavo, as cousas como... Sí, a ver, é complicado tamén, eu que sei. Ao final, aparte despois xa estás un pouco de cacao tamén, polo menos pasa a min, entre segunda B, terceira, joder, que xa non sabes moi ben como é o tempo, pero claro, non son iguais, nin os ascensos nin os descensos. Pois sí. Mourinho ou Pep? Mourinho e Pep. A ver, molla, te mou.
Eu xa sabedes o que vou dicir. Pep. Vas decir, Sí. Pep. Pep, eu tamén, Pep. eu non o sei, Teño dúbidas. Se che quitan a Simeone. Sí. Eu quedei con... Sí que con dudo, Pep. sí que dudo entre Simeone e Mourinho, sí que dudo. Aí sí que dudo, non sei cal é peor, pero entre Pep e Mourinho teño claro. Forísima. Eh? Por certo, queredes repasar como imos de acertos? Só un descanso que non... Bueno, non estamos Creo facendo todo mal. Mira, Fixestes pronóstico de grupo A tamén, non? sí, claro, mira. Claro, que eu chegara tarde. Chegaras, Mirade, ti. Fisterra Claro, Estudiantil. Puxemos un 2-2 e van 1-1. Está aí. Bueno, Sí. Viveiro Fabril. Dixemos un 2-1 e van 0-3. Os goles adiviñamos, 3 goles. Despois, somos bien, esa vai ben. Quentámonos un pouco e dixemos un 3-1 de auténtica ida de olla. Bueno, estamos a tempo ainda. E o Paio Un Saco 3-1 para os Somozas. para os Somozas. Sí. Quentámonos. Vivo xa, que ganaba bien, non? Sí. E despois, o Paio Saco tamén nos quentamos, 3-2. Sí. Paio Saco... Nas Pontes, o sea, na casa contra os Pontes, sí. E despois, o Silva 1-1, que aínda pode ser. Pode ser. Eu o goliño. Silva non dou por morte, que a mí o Un goliño do Silva. parece un equipo que hai que matalo dúas veces. E despois temos o Arzú que non dixemos. Empezan partidos, Sí, empezaron as segundas partes. Xa estamos aquí no Candocia. Veña, ímolo poñer. Uf, como está o campo, non? Está un Estamos no pouco... Cando. Non anda moi ben, parece unha lei, parece a leira que tes aí abaixo na casa, cabo. Ostras, non está ben o campo, ou si? A min non te... A ver, a min gustame. Bueno, O bo pasto. está moi ben, según pa que, se O tes que- unhas vaquiñas, unhas ovellas, está ben. Hoxe as cousas como son, o que era un tapete hoxe era o Berbuquete. Sí, bueno. Como andaba a E pelota. despois chegou o Puma Chávez para reventar ali para sachar o campo. Como biches o gol, Mou? Foi un churro que nin dios. O gol deles. Sí. Eu creo que está moi mal defendido, pillaronnos un pouco mal e mira o que pasou. Sí, despois tamén teve a sorte o tío de que lle cae na cabeza, meteu na xusto polo único... Sí, Pato fai unha parada boa ao principio, Eu, Sí. a ver, non vin ben porque estaba un pouco lonxe, pero eu creo que petou no pau o segundo cabezazo, pode ser? Petar o pau creo que non chega, pero pasa Pasou, xusto sí. por un pequeno espacio que había entre o pato e o pau. O sea, Pato. se non tocou por pouco. Sí, non vou dicir que igual merecía ir ganando ao descanso a Manca, pero perdendo tampouco, no descanso non. No, é que o Salamanca tampouco fixo nada. O sea, tampouco... Non. No, foi un partido bastante aburridiño, a No, verdade. eu de feito... A segunda parte estuvo animada, ali na grada. Sí, con Miki, cando entrou o Lóstrego. Sí, fixo bastante máis, eu penso que eso. Que se un equipo foi favorito foi o Compos. A mí gustou máis o Sí. Compos. Pero bueno, hai que metela. Bueno, se me acaba conta. aquí o vosso colega Cabarcos acaba de pasar al puro. Sí, foise de Larón Rama, É raro que se vayan de Cabarcos, Larón Rama non, perdón, Vela. Diego Vela. O do Celta B, cuidado, na segunda B propa, bueno. Sí, señor. Ou en segunda. Ou en segunda. Ou en segunda. Pero teño moi complicado tamén, porque paso... Sí, pasa porque un pouco- hai un equipo Sí, o Burgos. do outro grupo que é o Burgos que creo que leva 38 puntos, creo que fixo ou algo así. 39. Son moi puntos, claro. E despois, bueno, a ver, Está haberá xo- outro por aí. Está xogando Pablo Rei co Somozas, ou? Sí, está xogando Pablo Rey. Non tocou un balón, Xogan arriba Pablo Rey, Nuño. E Luis Rodríguez. Uf, golazo, gol dos Somozas. Que golazo, A que ver, golazo. ímolo ver en diferido aquí. E sabedes quen foi? Ai, xurto digo. Pablo Rey, non digas máis. Non estaba facendo nada. E O que nunca fai nada. Eso diría, como gafo, que burrada, non? Foi ao momento. Señor, En plan, pois... non está facendo nada Pablo Rey. Pois Toma. cambian as tornas aquí, amigos. Cala a boca, chaval. Cambian as tornas, ponse o Somozas segundo e sai o Wolverine por fora. Escoita, ímolo ver agora aquí en vivo en directo, porque isto vai con un poquinho de retraso, non estamos vendo na tele. Pero xa veredes que gol. Chicharrazo, non? Golazo. É que cando pilla aí a pelota, eu non vin un xogador en terceira que lle pegue como este. A ver. Ah, o
o xogador. É Oi, que oi, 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 oi. xa casi non é o xogador Oi, de oi. terceira, realmente. Ímolo ver agora. É que mira onde aponta. Atentos, é un golazo. A ver se se ve ben. Eu supoño que a retransmisión está indo fluida, non o sei, pero espero que sí. Sí, se non, comentádenos se vai mal. Aí vai, mirade. Mira que gol, Chega ao centro da dereita, Pum. balón pasado, quedou rexeite, Calle. controla Pablo Rey. Ben va. Escoradiño, e aí, por aí. Bueno. Para dentro, furando redes, Pabliño. Mirade como celebra dicindo que non facía nada. Marca o Bouzas. Gol do Bouzas. Marca o Bouzas. Gol do Sí, rápido señor. de Bouzas. Pois como se pon a movida, Como se Vedes, pon a movida? sabía, estaba convencido de que o Bouzas. Bueno, non vou falar, que senón a mellor lío. Pois sí que dá un Sí, bo golpe ti na eres mesa medio Bouzas, o rápido. Que se poñería así con 31, non? Que confirme Mou aí. Estou en camiño. O rápido de Bouzas agora mismo. Sí, puxo por diante, non? O rápido de Bouzas Sí, agora sí, ponse o con- rápido Bouzas está dentro. Sí. Ahora está con 31, está cuarto. Ahora sería, mira, ahora cambiaría outra vez todo. Estaría de cuarto rápido con 31, de quinto Barco con 30, de sexto Estradense con 29 e tamén con 29 o Choco, de sétimo. Vamos, é que isto é increíble. Un gol do Choco contra o Pontellas, que vos dixen eu, vai costar. O Choco, é verdade, Un gol do Choco contra o Pontellas mete en descenso ao Estradense. Cuidado. E o Ourense Club de Fútbol, que quedaría con 28 do octavo, o de Ourense 26, de Bodomí 26, novenos e décimos. Que tolemia, que Pero tolemia. está isto emocionantísimo. Sí, señor. E o Arzúa que ten que gañar na Cheda. Estamos vendo xa imaxe do Arzúa. O Polvorín tamén ten que Amarela gañar. para Manu Casal, ollo, tipo duro. Di David Carbón, opinado de Pablo Rey, jugón, sin auténtica duda, o mellor xogador da categoría, posiblemente. Dos mellores. Dos mellores. Eu creo que é, sin dúbida, o mellor golpeo da categoría. Sí, eu creo que tamén. Sí. De botarlle tarxetiña a Manu Casal, O Polvorín tamén, que era un pouco Arzúa, e que está todo tan igualado nesta última xornada. Que bonito, como nos gusta o fútbol, como nos gusta o fútbol, como nos gusta isto. Claro que sí. Como nos gusta esta tensión, estas últimas xornadas, así. Mou, non che gusta o fútbol así xa en esta época medio primaverosa, medio estival, na que xa fai sol, xa ves choros no campo, xa ves Sí. celebracións de cousas. Isto é o bonito do fútbol, realmente. O brillo nos ollos, sabes? Exacto. O brillo dos ollos. Exacto. Pero vos cando xogabades, así, que día vos levantaros pola mañá, mirades pola ventana e vedes aí, ese día que dis, hoxe vou xogar ben. Como é ese día? Eu ese día ten que chover moito. Gustan os campos para- Pero chover moito de encharcao. Sí, encharcao. Gusta a superficie mollada. Pois Bueno, pero- a verdade que non. Sabes, que non corre o balón. Eu sería que non tiene moito aire, pero que estea anulado. É o mellor que chovisco un pouco tamén. Que chubisque, gusta. Sí, esta chuvia fina, verdad? Sí, Chuvia sí, fina Chuvia desta. finiña. Así un pouquiño que non pega moito sol e que non faga vento, sobre todo. O vento, Sí. Sodes o moi vento é o guardiolistas. peor enemigo do fútbol. Moi guardiolistas, Goldo, non hai gol do Polvorín, pero aí pasou algo, Houbo que? Que pasou aí? Ui, piden a segunda tarxeta para Jorge Queiruga, é posible? Ou botaron Sí, amarilla? no, Gol de Aram, do Rápido de Bouzas. O 0-1 foi gol de Aram. Mou, que? bueno, Contame. decían Golazo do Somozas. Mira, Pablo Rey diferencial, que cuidado. Cando hai que aparecer, bimba. que Pablo Rey é un xogador de outra categoría. Ollo Antón Escobar. Ui. Casi marca o Polvorín. E de lo ver agora en breve repetido aquí na... Vos que pensades que Pablo Rey estaba para xogar en segunda vez este ano? Seguramente, sí, non? Sinceramente. Sí, seguramente. Non sei se os 3.000 minutos da liga, pero sí. Pero para aportar seguro. O mellor é Zanelli. Seguro. Di aquí Jesús Cabra. Tamén nos di David Carbón, Choco ou Estradense? Pois, a verdade é que nestes momentos é unha boa pregunta. É o que decimos. A Vieito non lle preguntes. Bueno, Vieito é máis do Callobre que destra. Sí, eu tampouco, o sea, son simpatizante porque é o club da miña vila, pero tampouco son Claro, non nada de socio ni nada. non Que te por casas certo, con tiña aquí un carré do Estradense, de socio da temporada 94-95,
Como enseñar, porque é Haberá un que ver. documento totalmente histórico. Aquí o vemos. Sí, señor. Cabo, hai que mirar aí os apuntes, creo. Que? Mira. Polo chat din que se corta moito. Xa, pero é que non podo facer moito, creo. Non... Igual non se pode poñer o partido ou que? Non sei, Xa, pregunta. é que o partido quizás é o que peor está tirando. Porque se non quitar E isto... ollo porque chega o gol no campo da Grela. Gol do Silva. Gol do Silva que chega... Ui, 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 o Vilalbés. Bueno, que non lle va a No, valer. isto hai que quitalo, creo. Sí, poisímolo quitar. Quita o fútbol, está, tío. Pero temos que ver o gol do Silva, ou que? Sí. Vemos o gol do Silva. Que Non sei chega... xa- Intento de chilena de Iker Hurtado na Quen Chela. Non sei se o viste. marcou o gol na Grela? Foi Fabio. O número 9. A ver, técnico, quen marcou o gol? Foi en propia. Foi un barullo na área, houve un rebolo aí. Eu non sei moi ben. Eu creo que foi O gol acabou. Eu creo que foi Vélez, pode ser. Podería ser. Vélez podería en ser. propia. Pareceume, non sei, vino así rápido. Non sei, é que non se veu nada ben. A ver se nos aclaran algo agora. Xente no chat. Que tal se nos ve, que tal se nos ode? Non foi Vélez, non foi Vélez, non foi Vélez. Non foi Vélez, foi Maki, o capitán. E que temos 6 espectadores. Bo, é que isto vai fatal. Sí, está indo mal. Imos quitalo, tío. Vou quitalo de aquí. Que che parece? Vou quitar isto. Xa non temos esta ventana. Bo, é que vai pesadísimo, ora. Foi Maki, foi Maki. Foi Maki. Xodrazo, Maki. Bueno, ahora ten que ir un pouquiño mellor. Quitamos xa a pantalla que tanto nos estaba lagueando. E tamén hai gol do Bergantiños no Candocia tamén. Hai gol do Bergantiños no Candocia. Ui. Volvemos a poñer moi costa arriba os Somozas isto, No, porque agora mesmo empatou o Silva. É dicir, Bueno, claro. co empate... Ollo, escoita, non Foi imos duro, mal non? encaminhados no 3-1 do Somozas, senón un do Villalbés Silva, Cuidado. Correcto. Ollo. Vale, pois... Pero agora quen mesmo, marcou? Creo que foi Duque. Non. Ui. O Somozas ahora mesmo metido dentro, non? Polo Si agora mesmo Polo marca Villalbés. Batios. Gol do Atios. Marca Batios. Ollo que empezan a chegar goles e cada vez Empezan a chegar van goles, chegar sí, máis. Van chegar máis. Pois o barco Sí que marcou, problemas, din que sí que marcou Fabio no Silva. Ves. De aparte non nadie, né? Gol de Gol Fabio. olímpico. Que máis goles houve? Sí. Perdón. É que sí que se veu, marcou por Bergantiños foi Duque. E isto que pois dá un pouco bota todo outra Sí. vez. Pois cada vez que hai un gol que se é que cambia todo. Confirmamos o gol do Atios, verdade? Gol do Atios no Carballo. Gol do Batios, recorta. Sí, señor. Ollo. E sei que marcou, Quen? sei que marcou Zanelli, dinos por aquí, non sei. Outro de Zanelli? De Rena. Outro de Zanelli. Pode ser, porque ainda non chegou nada. Pola nosa línea interna. Bueno, resultado ahora mismo. Fisterra 1, Estil 1, Viveiro 0, Fabril 3, Bergantiños 1, Pasaco 0, Aspontes 0, Silva 1, Racing Villalbés 1, Polvorín 0, CST Arzúa 0, e no grupo sur, Arenteiro Domia 1, Ourense Clube de Fútbol, perdón, 0, un control rápido, Choco 0, Pontellas 0, isto sí que nos pode sorprender un pouco, que non chegou o gol do Choco, Atios 1, Barco 2, Estradense 0, Ourense 0, Arousa 0, Londres 0. Esos son os resultados momentáneos. Sí. E agora tal como estaban as cousas, é o que falamos antes, un partido, un gol ou en Redondela ou na Estrada, pode ser un drama para o no outro campo. Para os Porque Estradense, se marca o Choco, o Estradense métese, se marca o Estradense, pois o Choco queda un pouquiño máis hundido. Aí a un punto xa do barco. O Silva agora sí con este marcador, se marca o Arzúa, van para o pozo. Sí. Arzúa.
Ti esperas un gol do Arzúa? Pode caer. A verdade é que está xogando mal o Barcelona. Pero bueno, ao final o polvorín xa sabemos o que hai, non? Que o mellor pode chegar unha vez. Vais técnicos de sonido. Podes dar un saludo aquí a cámara se queres. Toda a cámara aquí. Eso é. Pero Técnico de sonido. Tamén pasou o PCR esta semana. Vale, fixamos PCR todos. chao rapaz. Chao. E ollo que hai gol dos Amozas. Marca o segundo Mozas. Gol. Quen galifou? Gol. Quen foi? Nuño. Sí, señor. Foi Nuño. Quen se non marcou. Comeu un pouco, pero Pero que Comeu un chiva. Está xogando Pereiro ou Santi Canedo? non sei, eu creo que Estaba xogando Santi últimamente. Sí, pois gol dos Somozas. E isto ponlle moi complicado, pero moi complicado ao Racing Vilalbés. Pois sí. Realmente sí, a verdade é que sí. Como? Aparte, que é iso? Non. Parousenos a imaxen. Parece que non vai, tío. Bo gol, Bo gol. Parouse a imaxen. É por que será, tío. En realidad seguimos en directo. Non seguimos. Nos seguimos, temos... É que non sei como se cambia o... Teño que mirar isto, Temos tantos A problemas, pero bueno, resolución nós do vídeo, tal... É Nós complicado. tiramos millas para diante e Sí, xa está. non seguimos falando. Non pasa nada. Se non vai, pois mala sorte, tío. É o que hai. Non Brais pasa nada. Pereiro está... Eu por min que trago un pouco, Pereiro. Pode ser. Está ben o control, está ben o disparo, pero... Pero... Sí que se parou. Sí. E marca o cuarto Fabril en Cantarana, 0-4. 0-4... Confirmamos o gol do Atios, pregunto. Pois non o sei, eu dixeches que sí, puxen aquí como gol do Atios un 2. Aquí non puxo nada, Atios. Bueno, nos fiámonos, non puxo alguén algo. Puxo alguén, pero eu acabo de ver un 0-2, Sí. Sí, sigo 0-2, así que 0-2. parece que imos correxilo outra vez. Así que 0-2 para o barco. Bueno, rapaces, que facemos? Escoitas, eu. Non sei. Decídenos se nos vedes, se nos coitades. Temos xente, non hai xente, ou si? Hai 10 persoas. E por qué? Eu non vexo ahora mismo nada. Porque vai, é que hai veces que vai un pouco mal, debe fallar de vez en cando. Directo, sei o que Tamén traballamos cun ordenador que vai petadito agora, porque claro, é un portátil, estamos aquí con pantalla conectados ao wifi e todo, complicado. Eu mirando o YouTube ahora mesmo estou vendo cando enseñas o carnet do Estradense. Claro, é que quedou parado aí. Quedou aí parado, Sí. é o que hai, Pero bueno, non sei se escoita. non creo. Quedou parado, dije a García. E agora que facemos? Pois non o sei, habrá que cortar directo. Non entendo por que queda parado. Cortamos directo. É que non sei como se edita o... Sabes, a resolución. David Cardoza, o entrada por ao campo. Brais Calvo. Ollo que pode marcar Antón. Uf. A punto de marcar Antón Escobar na cheda. Vale, isto di que a resolución ten que ser non maior a 620 e 30 cuadros por segundo. Isto non sei que significa. O do Choco sorprendente, non? O do xa non sei por qué, xa me daba a sensación de que o Choco non iba a pasar ben co Pontellas na casa. É un equipo xa a casa, obligadísimo a ganar, chega o Pontellas que prácticamente non se xoga nada. Presión, non sei, complicado, penso Bueno, eu. debería gañar o Choco. Ao final chegará o gol do Choco. Mira. Volvimos. A mí pareceme que sí, pero ahora mismo está... Bueno, Está parado. que digan. Isto pasa. Bueno, pois nada. É o que hai. A ver. O ten que haber salida 2200.
Isto para, isto para. A ver se solucionamos estes problemas técnicos que temos. Esperemos que sí. Penso que é complicado solucionar, a verdad, pero bueno, é o que hai. Xa fixemos bastante tempo, levamos en emisión que 2 horas casi, Casi 2 horas, sí. Ai, caralho. Isto parouse, non? Sí. Está en... É que a partir de 1 hora e media é... Va, é que non vai ver internet. Eu penso que a internet estamos moito conectados, sabes? A ver, desconecto isto. A mellor, non sei. Desconectarei. Vamos a desconectar. Agora mesmo o Silva perdendo sálvase, non? Sí. Sí, no. Perdendo. Como está? Sí, perdendo sí. Porque o Arzúa vai empatando. Claro. Como está o golaveraxe Silva Arzúa? Pois creo Para o que Silva. debe telo Pero Silva, Silva, sí, porque ganaron 2-1 en na Grela e empataron a 0 en Arzúa. Pois logo o Silva agora mesmo podes permitir hasta perder. Sí, pero bueno. Tampouco... Parece un partido moi complicado po Racing, a verdade. A parte, é o que moi duro, moi curioso, moi rocoso, sobre todo no campo. Equipo complicado, Sí, eso sí. moi complicado. Non vai ben internet, é o problema que temos. Non sei por qué. Tenemos moitos enchufados. Porque Pero bueno. Non, bueno, aguantamos así Sí, hasta o nós final. aquí vendo o partido. Que- Agora xa Xa está ben, vamos a comentar así un pouco. Sí. Está emocionante. Sí que está emocionante. Sí, está Dicímolo con ano. Está emocionante porque aparte do que falamos, que un gol en calquera campo casi. Mira, por exemplo, ora, poden cambiar cousas. Cousiñas. Se hai un gol, está restudiantivo. Poden cambiar moitas cousas. Se hai un gol nos Somozas Bergantiños e Marco Bergantiños. O Silva é un partido importantísimo. O Polvorín Azúa tamén. O sea, se hai gols nestes campos, Sí. e no Grupo Sur máis do mesmo. No Ourense Rápido, Choco Pontellas, Estradense U de Ourense. Que isto está non nos pilla a voz. Xa. Está petadísimo. no, Tío. eu creo que ahora mesmo non se ve nada. Curros, vese algo aí. Mira aí no. Hai 11 persoas por encima. Vou probar, vou xa. Bueno. Estou intentando aquí... Escoitase, pero que está a imaxe do eu Fernández, Escóitasenos. Bueno, pois facemos un programa de radio con esa foto. Pero ese de fai tempo, ese... A ver... Sí que dai tempo. Eu agora o que estou vendo é un 0-3 na Cantarrana. Boh, 0-4. Piñedo. Madre mía, íbamos cun lag terrible. Se entrecorta e congela, o que pasa a cobertura, non sei. Cortadísimo, rapaces. Bueno, non pasa nada, pois... É o que hai, non seguimos por aquí, pero bueno, como se pode. Sentindo moito. Nada. Estaba intentando mirar aquí de facer algo, pero non, é que non se me ocurre que facer. Nada, comentamos o partido entre nós, se se escoita algo ben, se non, pois nada. Teus problemas, nada, sigue sin verse, non? Nada, non se ve, pois teus problemas que conexión a internet, desgracia, intentamos de todo. Pero bueno, sentímolo moito e non dá para máis a wifi. Estará conectado ao wifi que ten que estar. Tamén cho digo, ao mellor cagueina e conecteime outro wifi. Falta perigosa na chede, Xa pasou a falta. Xa pasou. Está conectado, ben, isto debería ir ben. Bueno, Mira, ves, aquí pon YouTube recibe non recibe suficiente vídeo para garantizar unha emisión fluida. Se producirá almacenamiento en buffer, que non teño ni idea de que é. Pero bueno. espectadores cada máis cerca de 24 e ao principio de todo. Sí, non estivo mal.
Ahora decaendo, pero non. Totalmente. E o Arzúa que pode marcar na Cheda, sería fantástico un gol do Arzúa. Que? Os resultados están ben, non así? Tamén así, vamos a seguir comprobando todo, en todo momento. É que ves, nin me fai... Non, quedamos como medio petados, tío. Queres escoitar a Mou? Toma. Hostia, espera, cambia. Bueno, quedan 20 minutos. Conta algo, Mou. Conta algo. Como Eu agora mesmo estou vendo unha falta na Cheda, tío. Que a verdade é Xa que pasou fai un Puf. ratazo, tío. É que... Cuidado. Temos moito lag, pero bueno, é o que hai. Nós aquí seguimos falando como se fora a radio isto, sempre nos gustou a radio moito. E nada, queda con 10 o Arzúa, Queda con 10 o Arzúa. Uf. Aí, ostra, víamos que casi marca un gol, pois sí. Nada, queda con 10 o Arzúa, complícase aínda máis as cousas. Por certo, o segundo gol dos Somozas marcou no Nuño. Sí, xa dixemos. Marcaron a parelliña, Nuño e sí. Pablo Rey. Cantos puntos lle darían Mozas este ano? Cartón vermella para Tomé, para Jorge Tomé do Arzúa. Sí. E nada, minuto 68, Arzúa que ve como se lle escapan un pouco as opcións de salvación. Non sei. Claro, non está congelado, non podemos facer nada. Non podemos facer nada, estamos aquí como na radio. É que non se pode facer nada, rapaces. É que molaría poder poñer de fondo unha imaxe guapa para falar. Nada, é o que hai, seguimos así. Ocasión moi clara Imos na falar. estrada para Ourense. Imos falar Coméntame polo pinganillo, pretiño do micro, para que sexa así máis íntimo. Sí. Estamos... E chegamos xa aos últimos 20 minutos E como non- de fútbol. Últimos 20 minutos e facemos unha ronda de marcadores. Fisterra 1, Gentilún, Viveiro 0, Fabril 4, Somozas 2, Bergantiños 1, Paiosaco 0, As Pontes 0, Silva 1, Vilalbés 1, Polvorín 0, Arzúa 0, Arenteiro 2, Ribadumia 1, Ourense Club de Fútbol 0, Rápido 1, Choco 0, que non dá gañado ao Pontellas de momento. No. Pontellas 0, Atios 0, Barco 2 e 2-0-0, Estradense Unión Deportiva Ourense e Arousa Altras. E ollo que apreta moito a U de Ourense na estrada, Eso Agora parece. un disparo de Raúl Gil, que se foi por arriba, que se marchou alto, pero cuidado que como que UD hai lío. Hai lío. Sigue a imaxe parada, pero escoitades nosa voz, verdade? Espero que sí. Hai un troco tamén no Choco. Ui, a piques... Toda a carne no sodor, o Choco, Piques de marcar o Estradense, non? Vemos a Brais Calvo, tío, na imaxe que... Ti ves por aí polo campo e ti dis que é bo futbolista. Non ten pitos de bo futbolista, pero é un futbolista como Copa Pino, verdad? Dos mellores xogadores da categoría, seguramente. 17 persoas ahora mismo Moi bo xogador. para vendo agora mismo o stream sen imaxe, É unha mágoa, O é directo. unha mágoa que temos que se nos congelar a imaxe, pero bueno. Nós seguimos o noso, falando, como se foran as horas máis calientes de la radio. E nada, aquí estamos. Agora vendo partido dos Estradense, que cuidado. Por certo, a ver, íamos a fazer unha porra no minuto 70. Bueno, unha porra non, máis ben, vamos preguntar, credes que o Choco, tal como está a cousa, se o Choco se mete en descenso é un auténtico fracasazo? Por non lle dar gañado ao Pontevedra a casa no último partido de Liga. É que parece xogándose a vida. surrealista, pero bueno, isto é fútbol. Pode pasar. Sí. Pasa moitas veces. Eu non creo que o resultado acabe así, é A verdade. ver, quedan 20 minutos, e cada vez, e aparte xa sabes como é isto, mo, cada vez, ostra, entre os nervios, tens que marcar, e agora non estou vendo o partido, pero xa estou vendo os do Choco correndo por cada balón, agobiados, apurando, os outros deixándose ir, xa sabes como é. Claro. Sí. E ao final, Totalmente. a grada que apreta, tal, estás a presión da tua xente, complicado, A presión túa xente debería axudarche. Bueno, ás veces non, pero... Mira, é como que está pasando na estrada, que vemos que está controlando máis a U de Ourense, Buah, é que o de jogo. Ourense... A U de Ourense é un equipo que pasa que é moi irregular, pero é un equipo moi complicado tamén. Moi complicado de meterlle man. Agora pasamos as Somozas... Uf, o Bergan.
Uf, o Bergan. Tivo gol o Bergantiños, Un gol do Bergantiños metería en problemas a Somozas porque podería marcar un gol o Villalbés e sacalos dos postos dos postos de playoff. Sí. Pero bueno, eu creo que confío na vitória dos Somozas, a verdade. De todas formas é complicado ascender se non eres Bergantiños e Alenteiro, non? É moi complicado, claro. Porque claro, despois Pero bueno, un máis vai ascender seguro. teñen que ir a segunda... Sí, claro. Pero teñen que ir a esa segunda fase, así como un formato eliminatoria que... Sí, é complicado. Moi complicado. Sexas o equipo que sexas. Sí, é o mellor, pois beneficia un pouco máis Sí, equipos... ao equipo que quedou Sí, un peor. terceiro Sí. ou incluso algún que ven dos grupos do Sí. segundo grupo. Do segundo grupo, sí. É que pode pasar calquera cousa, sabes? Pode É que, pasar, sí. Sabes, un equipo que non fixo moi boa tempada, fai unhas boas eliminatorias. Sí. Sí, aparte despois ao final é o de sempre, tampouco ten nada que ver unha eliminatoria que a liga regular. Ao final un partido calquera. Cuidado, sacou no Arzúa. Estamos vendo agora o partido da Cheda e o Arzúa a balón longo, Sí. en Lugo. Sí. Tamén está bastante apretado, vese agora un polvorín xa os últimos 15 minutos bastante volcado sobre a portería de Marqueta. O Arzúa que se defende, aí vemos dúas liñas de... Bueno, 2 líneas de nada. Bueno, sí, vemos 2 líneas. Iba a decir de 5 e 5, pero non, porque está con home menos. Por certo, pregunta de David Carbón. Coque ou Cascallar? Dos porteiros, non? Uf! A que tuvo polvorín, case con Marqueta. Pois últimamente está xogando máis Coque. E a min, de sempre gustou máis Coque. O que pasa é que Coque tuvo unha racha malísima ano pasado, e foi cando perdeu a titularidade. Despois do partido contra o Campos, creo recordar precisamente, na Estrada. E empezou a xogar Cascallar este ano, fai pouco, fai un mes ou así que volveu Coque ao 11. Bo xogador, bo porteiro Coque. Pero bueno, é así. E nada, agora vemos que non se está movendo nada ahora mismo, non está movendo ningún resultado, o marcador sigue en todos os lados igual. Resultados iguais, na pantalla vos estaredes vendo. Xa creo que estás vendo os resultados actualizados, porque volveus a parar, pero nun momento no que estaban ben postos os resultados. Entón nada, estamos aquí que só se nos oe a voz, pero bueno, é o que hai. Bueno, é o que decimos, é como a radio, hombre que xa vamos facer radio. Sí, formato podcast. Formato podcast, exacto. Forza Silva e Fabril, di Manu Queixe. Forza Silva e Forza Fabril, o home Pois coruñés. eu- Hai gol, precisamente... Os dous da Coruña. Hai gol en Cantarrana, O gol do gol da Videiro. honra, o gol da E honra. gol tamén, Gachera, marca o polvorín, No. marca o polvorín e afunde o Arzúa. Cuidado que este gol sí que é importante. Sí que é importante. É importante porque aparte o polvorín prácticamente garantiza a O súa... Polvorín acaballe de decir ao Villalbés que non vai entrar. Sí. Sí, tal cual. Bueno, e o Arzúa... Saque dentro do Curruncho. O Arzúa Quen que? foi o do gol? Sabedes, chavales? Uf, Pois creo que foi o número 6, pode ser. Dígoche... Pero despois rematou o centro do córner, ao primeiro pau, media altura, o tío meteulle unha espuela, o porteiro igual, non sei, se puido facer algo máis, porque lle entra polo primeiro pau, pero bueno. En todo caso, un 0 para o Polvorín, celebran todos os xogadores, un gol importantísimo para o Polvorín, e importantísimo tamén para o Arzúa, porque os afunde. A Arzúa terá que pelexar pola permanencia. Sí. Que tamén todo hai que dicilo, é un dos equipos que mellor o ten para manterse. Exacto, pero bueno, pero ao final é unha movida estar aí. Está claro. Sí, está claro que non é. Así quedaría o tema ahora mismo, é que agora mismo xa está bastante claro isto. Estarían Polvorín segundo 42, Somozas terceiro 41, Vilalbés cuarto 38. Gol do Estradense! E gol do Estradense, Quen galifou? Cuidado que isto tamén lle dá un pouco volta a todo. Sí, señor, Martín Vilar, que é xogadón. Por banda dereita, e Brais Calvo, non me digas máis. Non me digas máis. Gol de Brais Calvo. Dani comeu un pouco, Sí, comeu un pouquiño, Dani Sampaio, pero sí. dicía o Carbón polo... Sí, señor. Que importante é este xogador, que importante é ter este tipo no campo. Un tipo que che engancha o balón a 30 metros e creche un ocurrente. Gol do Estradense, importantísimo. Sí, señor. A verdade que sería un gol este que, bueno, Ui. prácticamente... Destroza un pouco
prácticamente... Ao de Ourense, non? Sí, sí, bueno. Ao Sí. de Ourense en preferente o ano que ven. Pode ser, Ou vai non. ser complicado para salvarse. O Couto en preferente. Agora mismo o Estradense cuarto, volve a estar cuarto. Agora mismo estarían con 31 puntos. E salvaos do cuarto ao sexto, Estradense, Choco e Rápido. Gol do Choco. Dinos por línea interna, Rodrigo, que marcou o Choco Sí, por gol do fin. Choco, gol Chegou do o gol do Choco. Gol do Choco e menos mal para o Estradense que acaba de marcar tamén. Se non, ibas ao pozo. Se non ibas ao pozo. E así, desta forma, buah, que está tolísimo isto está tolísimo. Desta maneira, Choco cuarto. vaise o barco ao pozo, ao Claro. pozo, que estaba de cuarto fai nada. Claro. Fai 2 minutos estaba o barco de cuarto. Madre mía. Agora mismo están cuarto Estradense, quinto Choco, sexto Rápido de Bouzas, estes tres con 31, Tremendo. e con 30 o barco, con 28 Ourense Clube de Fútbol, despois xa o Ribadumia 26, Ourense 25. Como se pon a Agora cousa? mismo o Estradense está por riba do Choco. Sí, ahora mismo está cuarto, hai un triple empate, Estradense Choco Rápido, e deixo así, Estradense cuarto, Choco quinto, Rápido sexto. Sí, e agora o gol do barco, que non lle sirve para nada máis que sumar puntos, para sumar 30 puntos, pero claro, ten que esperar o pinchazo ten que esperar un pinchazo. O barco ahora ten que esperar un pinchazo, ou do Estradense, ou do Choco, ou do Rápido, cal vedes máis factible? Eu creo que o do Rápido, non? En Ourense. Pero valería... Ollo, gol. ¡Oh! Paradón, que paradón de Marcos Souto. Parou un penalti Marcos Souto a Marcos Remeseiro. Que parada. Oi, é que non pasaba nada, non? Bueno, sí, se despois metese un gol o Villalbés, estaría fora os Somozas, con un empate. Que paradón de Marcos Souto, Sí, señor. Penalti tirado por Marcos Remeseiro. Que ben tirado, Un aparte. especialista. Non ia mal tirado, xustadiño a pau, ao lado dereito de... Paradón, tremendo. Do porteiro. Iba a Rasiña, sí. Abaixo, Sí. Que parada. Pensei que era gol. E bueno, No carga. non hai máis goles de momento, sigue todo igual. Non debe ir moi ben o directo. Pero bueno. Siguen aquí Brais Calvo, o mellor zurdo da categoría. Sí, podemos decir que eu creo que posiblemente sí. No, é mellor a de de Manu Casal, non? por exemplo. Que va. Nah. Brais Calvo, eu creo que na categoría a nivel Golpeo. a nivel golpeo a portería é posiblemente a mellor que hai. Bueno, Desde pues, fora da área, que últimos 10 minutos. Últimos 10 minutiños, isto está tirado, está colgadísimo, non sabemos se se escoita, creemos que sí, ver non se ve. Problemas do internet, que nos empezou a afectar a partir da hora e pico de transmisión. Pero nada, aquí seguimos estes últimos 10 minutos de partidos para comentar como acabará isto, que está dando moitas voltas agora mesmo. Repasamos un pouco as clasificacións, chavales. Repasamos Paréceme os ben. resultados primeiro do grupo norte e despois clasificación. Vale, veña. Veña. Fisterra 1, Estudiantil 1, Viveiro 1, Fabril 4, Somozas 2, Bergantiños 1, Paiosaco 0, As Pontes 0, partidazo este, Silva 1, Racing Vilalbés 1, Polvorín 1, Cese de Arzúa 0. E a clasificación sería Bergantiños líder con 48, Polvorín 42 segundos, Somozas 41 terceiro, estes tres entrarían na seguinte fase de ascenso. O cuarto, Vilalbés con 38, quinto Fabril con 32, sexto Silva con 31, e en descenso, Arzúa 29, Viveiro 28, As Pontes 19, Fisterra 18, Estudiantil 18 e Paiosaco 12. Imos agora cos resultados en vivo a 10 minutos do final do Grupo Sur, Arenteiro 2, Ribadumia 1, Ourense Clube de Fútbol 0, Rápido Bouzas 1, Choco 1, Pontellas 0, Atios 0, Barco 2, Estradense 1, U de Ourense 0 e Arousa Londras, que non falamos nada deles, 0. Empate a nada, e a clasificación así estaría Arenteiro líder con 47 puntos, Arousa con 41 segundo e Alondras terceiro con 37, estes tres en fase de ascenso. Do cuarto ao sexto, tres equipos en 31 puntos agora mismo, Estradense cuarto, Choco quinto, Rápido de Bouzas sexto con 31 puntos. E en descenso, sétimo Barco con 30, oitavo Ourense con 28, Ribadumia 26, Ourense 25, Atios 20 e Pontellas 9. Pois moi ben, moi ben. Por certo, creo que temos mal o resultado do Espiñedo. Eu creo que é un 3-1, non un 2-1, Pode ser, como vai o... Buscámoslo sin problema.
Meteu Renan Zanelli un doblete ou que? Sí. Zanelli marcando moitos goles para a final de Liga. Bo E xogador. moitas asistencias, que cuidado. Sí, empezou un pouco floxón, pero... Sí, Vai, ves, Eito, eu aí metoche unha zurda comparativa, Renan Zanelli. Sí, sí. Bueno, pero eu che nivel golpeo eu penso que Gol na Cheda! Gol, Arra o segundo Polvorín. Deus. Gol quen foi esta vez. Vaya sería o teu contra. Antón. Contra Oye, contra. Córner a favor Correu todo o campo e deu ya. Non me digas máis. Dios! Que chicharro. Colleuna no seu campo, tamén na súa área, ese tío hai que pinzalo, claro, a mí non contes Sí, historias. sí, sí. Ese tío hai que pinzalo. Colleu o balón na área Ese e tío hai que regateou pinzalo, todo o equipo. Que golazo. O tío é un córner en contra, Que golazo. echa o balón na área, non? Na área prácticamente, o balón, despois de cabeza, Que echa o golazo. balón na área. Un pouco egoísta, pero bueno, como marcou non lle imos dicir nada. Sí, unha carreirón de Joder. 70 metros para poñer o 2-0 e Que deixar o Arzúa totalmente tocado. E non parece rápido ya o novo, Pois mira que xogadiña. Cuidado, 2-0 Polvorín, que, bueno, o Arzúa chungo, Pois pateou 70 metros o soliño, Sí, señor. Sí, señor. De aquí. Que pena. Igual está grabando igual, pero non se ve en directo. Pienso que... É o que hai, chavales. Non se ve, non pasa nada. Quedan... Eso, canto Nada, quedan? en 5 en minutiños. 5 minutiños xa rematamos. O sea, isto xa o facemos por facer, a ver que pasa, ou que mou. Bueno, eu estou pasando ben. Sí. Estivo emocionante. Agora non sei que